El móvil. Ben, boas tardes. Damos comezo ao pleno ordinario do mes de marzo. Benvidos e benvidas a todos e a todas a esta sesión ordinaria. Temos como primeiro punto do orden do día a aprobación de actas dos plenos ordinarios do 27 de decembro de 2017, que queda aí pendente, e o 25 de xaneiro de 2018. Hai algo que dicir sobre as actas? Nada, danse entonces por aprobadas. E pasamos ao segundo punto de orden do día, que é a declaración de caducidade e reinicio do procedimento relativo á revisión de oficio dos nomeamentos como fillo adoptivo de don Segundo Manuel Durán Casais e don Gerardo Fernández Albor. Este asunto xa é coñecido sobradamente por os membros da corporación e por un trámite legal, digamos, caducou o expediente e temos que volver a inicialo, pero bueno, non ten máis profundidade que eso a cuestión. Ten a palabra a voceira. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Eu decir que, bueno, o pleno tuvémolo en maio, o rexistro de entrada no Consello Consultivo foi o o 28 do 11, o sea, 6 meses máis 3 días despois. Eu agradecería pois máis dilixencia, porque, a ver, non se trata solo deste caso en concreto, senón que, bueno, vemos outras cousas que están á orden do día, como, por exemplo, o POS do 2015 que se executa no 18, e, bueno, eu pediríavos máis dilixencia cara aos cidadáns, que si isto é o que se lle fai cada ás persoas, pois ao mellor métenas nun compromiso. Tamén nesta acta que ven aquí, non, de, xa decía o mismo, non, que me preguntaba nese pleno de xaneiro que cando se había mandado a documentación. Contestoume a Genoveva, que os plazos que nos marcaban vostedes bueno, a ver, vostedes marcaron o inicio do trámite, o mandar a documentación en tempo e forma. Son 6 meses, é certo que un mes é de exposición pública, despois outro mes entre mandar ao boletín da provincia e recopilar documentación, podemos, bueno, pois, 2 meses facilmente, que sí que pode tardar en enviarse, pero bueno, 4 meses máis tarde, o sea, 6 meses é moito tempo. Polo BNG. Boas noites. Dende o BNG nos gustaría que se fixera un relatorio un pouco máis amplo do que acaba de facer o alcalde na presentación da proposta da alcaldía, non? Quixera que nos facera un relatorio cronolóxico, dicindo cando se mandaron as cousas, cando se recibiron, cales son as eivas xurídicas ou legislativas ou legais que permitiron que o Consello Consultivo bote para atrás por caducidade ou por excesiva demora o procedimento, porque entendemos que non só para nós, sino para o que está aquí atendendo físicamente, os que están escoitando polas cuestións das redes, que entendan, saiban perfectamente de que estamos a falar. Non creemos que nin o que dixo o alcalde como presentación, nin o que ven na proposta da alcaldía é suficientemente claro como para que entendamos exactamente cales foron os pasos dados, cales foron os erros cometidos, de quen é a responsabilidade de cada un desos erros. Rogaríamos, por tanto, que no momento que sexa posible se faga ese relatorio da forma máis ampla e didáctica posible. Polo Partido Popular. Bueno, reiterar un poco lo que han dicho, bueno, buenas tardes, buenas noches a todos, y reiterar un poco lo que han dicho los que me han precedido en el uso de la palabra. Creo que realmente lo que evidencia es una falta de gestión y diligencia en el tratamiento de los temas administrativos, con lo que ello conlleva. Siendo conocedor, me supongo que también de que eran desconocedores del plazo existente de los 6 meses. Pero bueno, cierto es que independientemente del plazo, de desconocer o no el plazo de procedimiento administrativo establecido por el Consejo Consultivo, sí que es de resaltar la tardanza en remitir todas las historias. Solo hacer mención a y recoger respecto a este tema, que realmente me supongo que votaremos todos lo mismo que hemos votado las dos veces anteriores, solo hacer un poco de reconocimiento o bueno, poner en conocimiento de todos ustedes, me supongo que lo habrán sabido, la sentencia que hubo en Barcelona a raíz de la retirada por parte de la alcaldía de la Esfinge del Rey, donde se recurrió y el tribunal correspondiente dictaminó que un reglamento municipal no puede estar por encima de cualquier otro reglamento de ordenanza de rango superior. Que al final yo creo que es, independientemente que el tema es distinto, al final el fondo es el mismo. Bueno, eu creo que é bastante diferente, pero bueno, en todo caso, eu non coñecía ese prazo, nin son coñecedor dos trámites necesarios para levar ao Consello Consultivo, por eso temos a Secretaría Municipal que se encarga desos trámites, e nós o que fixemos foi aprobarlo en pleno, e eu a partir de aí pois está en mans da Secretaría que é quen ten que tramitar. Si é certo que se podía ter o mellor solucionado ponendo pois unha frase que dixera que, non sei exactamente a frase, que explicar o secretario, pero non, dicindo que se prorrogaba o prazo máis alá dese 20 e pico de novembro, pero bueno, tamén é certo que despois deso se nos fixo un requerimento que nos obrigou a traer de novo ao pleno e que se pudo haber aforrado todo ese trámite por parte do Consello Consultivo. Si desde o inicio nos tiveran dito que xa estaba caducado, este mesmo punto teríamos traído no pleno mellor de decembro e teríamos aforrado pois tamén 3 meses. Non solamente somos nós os que non somos dirixentes ou os que neste caso se toma unha decisión un pouco, ao meu xuicio, sin moito sentido. Pero bueno, non sei se o secretario quera facer algunha aclaración maiores ou se a precisan. Son os trámites que marcan e os a veces farragosos trámites da burocracia que levan a estas situacións. Pero bueno, desde logo non hubo ningunha intencionalidade pola nosa parte de retrasalo, e este é un tema que para nós preocupa relativamente aos veciños e veciñas da Pobra, e si nos preocupa máis pois que as obras do PAS, que son do 2015, non podemos sacalas a concurso hasta ben entrado o 2016, eso tamén hai que dicilo, e son as que nos preocupan, que salgan adiante esas obras e outras que están pendentes. Esto, pois, esperemos que se solucione de unha vez e que se manifeste ao Consello Consultivo nun sentido ou noutro. Ten a palabra. Dicir simplemente que, bueno, desde o Partido Socialista calquera resolución que manda o Consello Consultivo se vai a aceptar. Eu dixen nas anteriores plenos que se había dúbidas nunca deberíamos de chegar hasta aquí. Sempre a persona que se encargaba da legalidade no Concello debemos sempre advertir de todas as condicións e de todo o que había, e nós nunca supemos nada, nunca se nos dixo nada. En calquera caso non é culpa desta corporación, a culpa, pois, ao mellor, pois, da persona que se encargaba da de legalidade municipal. Algo máis polo partido, polo BNG, perdón. Sí, para o BNG non hai preferencias con relación, en principio, con relación a todas e cada unha das cousas que se aproban e se tratan en esta corporación. Pode ser máis ou menos influente ou non certas cousas, pero sexan as obras do PAS, sexan as obras do POS, sexa esta pequena discusión que levamos tantos meses con ela, encerillados con ela, todos son importantes, todos son cousas que se ven aquí. Disminuir calquera dos acordos aquí nos parece un erro. De calquera maneira, eu tamén quería contestar a, bueno, di o alcalde, o BNG no que non se sinte contento non é tanto da segunda vez que tuvo que traerse a pleno cando xa o Consello Consultivo sabía que estábamos fora de plazo. O que é certo, pero é certo e aínda non se relatou dunha forma totalmente clara, é que houbo un erro humano, houbo un erro, houbo unha responsabilidade, e esa responsabilidade era a que hai que decir manifestamente alto e claro que por que pasou, a quen corresponde. E con relación a si Barcelona sí, a si Barcelona no, dende logo en eso estou de acordo co alcalde, non se parece nada ao que di o señor Durán, que pon agora como exemplo, e ademais eu queríalle recordar algo que está escrito nas actas e que é así. Aquí usouse un patrón en esta corporación durante este mandato, usouse un patrón para poñer ou quitar honras, facer ou non fillo adoptivo desta vila a unha persoa en particular, usouse unha medida legal, supoñemos que con toda boa intención, posiblemente con todo o bo entendimento, con relación a nomear ou non unha rúa co nome desa mesma persoa. Temos o precedente de que con votacións semellantes, que en canto a cuestión porcentual, se deron honras a esas personas das que ahora estamos preguntando si son A, B, C ou D, si son ou non, si son merecentes, si o procedimento que se realizou naquel momento ten todas as garantías como para decir que son, que podían ser desa forma recoñecidos como fillos adoptivos. Dende o BNG xa o dixemos desde o primeiro día, estamos abertos, desde logo, a escoitar a resolución que sexa que veña do Consello Consultivo e, desde logo, exixiremos a partir desa que a vara de medir sexa igual para aqueles que se honran ou se queren honrar desde unha parte dos bancos da corporación como os que se queren honrar desde os outros bancos. E, bueno, pedir, por favor, que saquemos esto de diante dunha vez, que se poña a máxima dilixencia e o máximo cuidado en este segundo intento para tratar de acabar dunha vez de sacar de diante unha cuestión que debera estar xa esquecida, xa apuntada nos libros de historia deste mandato. Si queres, sí. Respondendo un pouco á pregunta que fai o voceiro do BNG, a Secretaría non ten ningún problema en asumir a responsabilidade. Foi unha eiva á hora de redactar os acordos, podía haberse subsanado incluindo unha simple frase suspendendo a tramitación ata que respondera o Consello Consultivo ou suspendendo o prazo tamén durante o período de publicación da tramitación, perdón, do trámite de audiencia. Se iso responde á súa pregunta. E contestando tamén ao voceiro do PSOE, cando fai referencia ao anterior persona encargada de valorar a legalidade, non, eu creo que aquí estáse dando unha situación de diferentes criterios xurídicos, simplemente. Será o Consello Consultivo quen dirima, quen ten, bueno, non é a razón, quen ten un criterio máis acertado, non. Tampouco creo que non é xusto botarlle a culpa ao anterior secretario, digo. Non se nos informou da bueno, o mellor, que podría non, decía simplemente que o mellor baixo o seu criterio non era criterio que pode ser moi acertado, seguramente xa acertado, non lle mereceu que tuvera que informar sobre eso. Nada, simplemente era dicir eso. Partido Popular. Bueno, yo creo que nosotros seguimos manifestando lo mismo que hemos manifestado siempre. Creemos que lo que establece la normativa es la mayoría absoluta. Lo que se hizo en todas las votaciones. Creo que no es un tema ahí cuando se votó el nombramiento de Anxo Rey Ballesteros, que es el que estábamos antes refiriéndose. Nosotros lo votamos en contra, pero siempre hemos manifestado públicamente que para nosotros está nombrado como hijo adoptivo porque cumple los requisitos que establece la normativa. Realmente la disyuntiva es que está que nosotros tenemos un reglamento municipal de distinciones y honores que establece un porcentaje distinto. Nosotros seguimos manifestando y estamos convencidos de ello, de que realmente lo que prevalece es la ley de rango superior. No porque sea un capricho personal de nadie, sino que jurídicamente está así establecido. Y el ejemplo, independientemente que se trata de temas distintos el de Barcelona, porque son temas distintos, lo que establece la ley, la sentencia, es que un reglamento municipal no puede estar por encima de otra norma. Independientemente del tema que se trate. Son temas que el tema al que hace mención es totalmente diferente al que se trata en este concello. Pero realmente lo que determina la sentencia es que un reglamento municipal no puede estar por encima de una norma de rango superior, que es lo mismo que entendemos nosotros que ocurre aquí. Lo mismo que entendió en su momento el secretario que ejercía las funciones, y por eso me supongo que hoy yo, que he hablado con él personalmente para saber por qué una cosa, por qué otra, y cuál era su criterio jurídico al respecto. Él entendió que realmente, después de haber aprobado la ley de bases del régimen local, no tendría por qué, el reglamento no tenía vigor y no tenía vigencia. Y no podía ir contra una norma de rango superior. Por eso no hizo ni mención ni tal, porque él estaba convencido y sigue convencido de que ese criterio aceptado y aceptable. Como bien dice el secretario, es un criterio jurídico. Ahora, el secretario tiene otro criterio jurídico y ya veremos al final quién dictamina o cómo se establece quién tiene más razón. Pero no es un tema de, creo yo, de buscar si las votaciones son o no son. Para nosotros son como son, para ustedes son otra cosa. Nosotros le damos validez al nombramiento de los Rey Ballesteros, como lo dimos el primer día, que votamos en su momento en contra. Y realmente respaldamos la actuación que se hizo, porque entendemos que está ajustada a derecho y criterio, y se determinará al final de todo quién tiene o no razón jurídica. Ben, non pretendíamos eso desde o goberno e desde Nós Pobra volver a abrir todo este debate, sino que simplemente que fora un simple trámite. Pero vamos a ver. Evidentemente un regulamento municipal non pode estar por encima de ningunha lei de rango superior. Pero, como vostede ben sabe, hai cantidad de leis. Que determinan determinados parámetros que o Concello os pode facer máis restrictivos ou menos. Por exemplo, pois, os parámetros químicos ou físicos que teñen, físico-químicos que teñen que respetar os vertidos do polígono industrial, por exemplo, pois o Concello pode endurecelos máis do que marca a lei. O que nunca podemos facer é facelos máis laxos. Por exemplo, no nitróxeno son 50, non recordo que unidades, pois nós podemos poñer na nosa ordenanza 40, si queremos. O que non vamos a poder poñer é 100, porque iso sí que non lo prohíbe a lei. E isto é algo parecido. Para empezar, na lei non se refire estrictamente en ningún caso aos nomes, nas distincións de honra. Por lo tanto, a interpretación aí xe é máis aberta. E eu me sinto que me estou metendo donde non debería, porque para eso están os xurídicos, e en todo caso, se hai unha discrepancia, pois se resolve sin ningunha acritude nin sin ningún tipo de mala interpretación ni mala intención por ningunha parte, porque nós, vamos, en ningún momento pretendimos facelo. O que sí é extraño, e creo que por aí por onde vai a señora Teresa, señora García, é que non se informara no seu momento de que había un regulamento que poñía esa distinción e que había unha contradicción con unha lei, porque si era tan... non habría máis que adaptar o regulamento á nova lei e o que fora, se levaba a aprobar o pleno. O extraño foi que non se supera no seu momento, que ningún dos portavoces daquela o superan e que a xente votara aquí no pleno sin saber moi ben que existía ese condicionante. Pero bueno, simplemente que dictamine o Consello Consultivo e nada máis. Ben, votos a favor da proposta, votos en contra e apróbase con votos a favor, cinco en contra. Pasamos entonces ao terceiro punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE relativa a corrixir a contaminación acústica. Ten a palabra a voceira. Vou pasar a, bueno, vou ler a moción, porque, bueno, para que a xente que non conoce aí, veciños da zona, pois que exactamente que sepan o que se di. Os veciños da rúa Rafael Calleja e das Entes veñen sufrindo ruidos de maneira continua dende hai máis dun ano, con medicións sonométricas feitas por unha empresa homologada, nas cales consta que o ruido é de ata 100 veces por riba do permitido. Ademais, nesas rúas hai actividades insalubres como emisións, vómitos, etcétera, que sobre todo no verán desprenden cheiros nauseabundos sen que o Concello pase a diario a limpar. Somos conscientes que os ruidos representan riscos para as personas que habitualmente se queixan de zumbidos nos oídos, fatiga auditiva e demais enfermedades. A deficiencia auditiva é un dano dos máis comuns que pode estar acompañada de distorsión do son ou sensación de ruidos que non están no ambiente e é considerada unha limitación social grave, pois incluso pode perxudicar a percepción da fala. É dicir, o ruido por riba do permitido pode constituír un problema sanitario e o dereito ao descanso é irrenunciable. En calquera caso, a administración local debe compatibilizar o dereito do local da hostelería co dereito dos cidadáns ao descanso e ao disfrute da vivenda. Os acordos que se solicitan son erradicar e afrontar de maneira eficaz e dilixente a problemática da contaminación acústica e actuar decididamente ante as numerosas denuncias dos veciños de Rafael Callejas limítrofes e limpar diariamente de vómitos micións as rúas adyacentes a Rafael Calleja. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, boa noite a todos e todas. Bueno, a min chámame a atención, quería comentar simplemente que na exposición de motivos vos di que hai medicións sonométricas feitas por unha empresa homologada nas cales consta que o ruido é de ata 100 veces por riba do permitido. Que, a ver, non sei cal foi a medición, pero 100 veces por riba do permitido debe de ser, me parece unha barbaridade. Non sei si Vamos, serán 100 decibelios ou será o que sexa, pero 100 veces por riba do permitido me parece es claro, é multiplicar, é exponenciar o aquel, non, pero bueno, en todo caso, iso é unha cuestión secundaria, aínda que sexa unha exaxeración, está claro que hai queixas dos veciños e, polo tanto, aos veciños o Concello ten a obrigación de darlle solucións. Desde logo, desde o BNG nos gustaría que a solución que se dese fose de agrado para os veciños e non supuxese, desde logo, tampouco ningunha dificultade para as persoas que teñen locales de hostelería na zona. Quero dicir, que se puidese compatibilizar a actividade hosteleira co descanso dos veciños, pero non somente na rúa Rafael Calleja, sino en todo o concello. Porque creemos que todos os veciños teñen dereito a descansar e todos os locais de hostelería teñen a obrigación de respetar as normas que hai ao respecto. Consideramos que do único que se trata aquí é simplemente de aplicar a norma. E nada máis, non creo que sexa unha cousa excesivamente, ou non debería de ser unha cousa complexa. Imos votar a favor, desde logo, porque, insisto, os veciños deben de ver solucionado o seu problema e non nos parece unha cousa complicada. O Partido Popular. Ah, no, perdón, bueno, sí. Me toca a mí, ademais. Ben, pois, prácticamente suscribir punto por punto o que decía o voceiro da BNG, porque efectivamente non é a única zona donde hai problemas, e hai incluso algunha bastante diferente do que podíamos imaginar, que non ten que ver con estabelecementos hosteleiros. Tamén hai outros lugares donde o ruido molesta aos veciños e tamén temos a queixa e tamén temos a amenanza de denuncias sobre unha entidade deste concello que ten ahora mismo pois ese problema tamén. Por lo tanto, é un problema extendido, non concentrado neste punto, pero sí se concentra pois máis, ao mellor, unha máis forte demanda veciñal nese sentido. No concello, o que fixemos e seguimos facendo é mandar a policía constantemente, se fan medicións, se controla o horario e se ten sancionado a algún local por incumprimento do horario. Mais alá, pois, tampouco creo que vamos facer moito, aparte do que xa falamos algunha vez e xa explicamos que queremos contratar a unha empresa especialista neste tema, da cal xa temos pois un orzamento e unha proposta de contrato, que, bueno, estamos un pouco esperando a si aprobamos os orzamentos este ano, pero seguramente non vamos a esperar máis e vamos a contratar pois facendo unha transferencia de crédito dentro dunha partida que permita a competencia da alcaldía para poder contratar xa, e de feito xa falei co interventor e xa temos a reserva de crédito feita, para que poda empezar a facer o seu traballo. E o primeiro, unha das primeiras cousas que fará será unha ordenanza de ruidos, de control de ruidos. Nada máis por ahora. Ten a palabra o voceiro, ahora sí. Bueno, es una moción similar a la que nosotros presentamos ya en octubre del 16 y enero del 17, relativa a los mismos problemas y que en su momento ya el equipo de gobierno se comprometió a hacer lo que pudiera o intentar solucionar los mismos. La realidad es que después de año y medio no se ha hecho o mucho o poco, porque los vecinos siguen teniendo la misma problemática. Todo siempre son muy buenas intenciones, pero la realidad de los hechos es que los problemas persisten y que entiendo que hay que dar una solución a los mismos. Nos hablan ahora de una ordenanza que entiendo que si ese es el problema debíamos tenerla ya realizada hace tiempo, porque realmente es un tema recurrente de hace meses. No sé, me parece que les da la risa, pero yo creo que son ustedes los que gobiernan, son ustedes los que dicen que el problema es la ordenanza. Creo que llevan 3 años, han tenido tiempo para realizarla. Igual que han hecho otras, pues oye, podrían haberla realizado, ¿no? Hoy nos siguen hablando de la ordenanza y, oye, pero es que es el mismo argumento que nos dieron a nosotros en octubre del 2016. Vaya año y medio. Es el mismo que nos dieron en enero del 2017. Vaya un año. Entonces, bueno, no sé cuándo será la ordenanza, cuándo es todo esto. Sí que lo que sé es que desde aquella, anteriormente a aquello y posteriormente y a día de hoy, los vecinos siguen teniendo los mismos problemas. Y creo que eso es lo que el equipo de gobierno tiene que solucionar. Para eso está ahí, para solucionar. Las intenciones, me supongo que se presupone de todo el mundo muy bien, pero la realidad es que ellos no viven de una forma adecuada y conforme a los parámetros que se deberían de cumplir. Bueno, nosotros como llevamos otra moción a este respecto posteriormente, en principio vamos a votar a favor de ella porque realmente ya postuló lo mismo que nosotros pedíamos en octubre del 2016 y esperamos que el tema se arregle. A palabra á voceira socialista. Con respecto ao que decía a voceira do BNG, Cristina, están aquí as personas que fixeron as medicións e os pagaron. Eu aquí teño un informe do valedor do pobo de 13 follas e ahora realmente non me dá tempo a lelo, pero creo que incluso consta a empresa, eu leíno nalgún sitio a empresa que é, e que é homologada, que creo que é de Pontevedra. Bueno, eles mismos o poden acreditar e dicir, porque eu ahora, a ver, teríame que ler as 13 páxinas e ao mellor non está neste documento, está nalgún outro que foron enviando. O valedor do pobo, a valedora, bueno, tamén desde o concello se lle decía que as medicións que se iban a facer, e mes dicíalle o da empresa, pero bueno, e está todo no aire, con respecto pois a contestación que se lle daba. Tamén lle piden que inspeccione os locales, que inspeccione si funcionan con licencia de café bar ou de pubs. Tampouco non sei se o fixeron. Porque que estamos facendo? A Café Bar ten licencia hasta as 3 de mañá. Café Bar especial hasta as 5. Pero el allí di, o sea, que se non, non, que non cumple, o sea, se hai que aplazar, non cumple que diga Valedora non é certo en absoluto. Non ten por que ser certo en absoluto, é dicir, porque fala de suposicións constantemente. O sea, bueno, fala de suposicións. Eu me imagino que supostamente non se está cumprindo o horario, supostamente non sei que. Eu me imagino que a valedora falará con orde, o sea, con respecto á documentación que se lle manda desde os veciños e que estará acreditado o que lle din, porque si non, non creo que se columpiara a valedora do pobo poñéndose a favor dunha parte en contra do concello. A ver, eso eu o descarto totalmente. A ver, ela terá que pronunciarse con respecto á documentación que se lle vai enviando e que entende que é legal e que, bueno, que cumple todos os requisitos, pois para ela pronunciarse, me imagino. Pero cantas veces pongo a palabra supostamente ou algo parecido? Home, a ver, a ver, teño as 13 follas e agora mismo teño que dedicarme a mirar as 13 follas onde pon supostamente. Paréceme que non é o momento. Pois, a ver, hai que solucionar o tema desto de, porque non se pode vivir con chunga, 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 debaixo, o sea, as persoas teñen dereito ao descanso, é un dereito que nos dá a Constitución e, por tanto, non se lle está garantizando desde o Concello. O sea, a ver, moito problema penso que terá na clasificación da licencia. Si é pub, ten unha serie de contidos, se pode poñer o volumen, a música e tal. Se é café bar, pois ás 3 da mañá, pois, non pode ter o café bar a música a todo trapo, nin despois abrir ás 5 e outra vez igual. Eu, por tanto, lle rogo que, a ver, que teñen un problema grave de salubridade, de descanso, de que se lle están inculcando os seus dereitos que veñen na Constitución, e que hai que tomar de inmediato medidas. O sea, que se hai que contratar a empresa, se contrata, pero non se pode deixalos, o sea, mándaselle escritos e di que se atosiga ao Concello con tantos escritos. A ver, cando a xente que non ten un problema, ten que mandar os escritos que sean necesarios hasta que se lle dé unha resposta, bueno, axeitada ou a máis pertinente. O sea, eu creo que se hai que poñer mans á obra, pero definitivamente, e solucionar a problemática. Polo BNG? Empezando polo último, os escritos. Se o Concello fora igual de exixente cos veciños cando lle manda un escrito para que faga algo e lle dera o tempo que nos dan a nos estos veciños e estas veciñas, pois creo que nos encheríamos a sancionar os veciños, porque se chegaban a presentar dous nunha semana, 30 en poucos meses. É unha exaxeración. Desde o meu punto de vista, o único que fan é ralentizar e dificultar a solución do proceso, desde o meu humilde punto de vista. En todo caso, a competencia do Concello pasa por conta cos axentes municipais, que son as persoas encargadas de estar alí ás 3 da mañá comprobando se o bar está aberto ou non. E xa digo, van prácticamente todos os días, non poden ir ao mellor todas as veces, nin poden montar garda alí, porque evidentemente, como acabo de dicir, este problema non é único. Hai máis lugares onde hai este problema, e moitas veces, como todos sabemos aquí, perfectamente, o sabemos todos, solo se soluciona a veces co peche do bar. Porque os locales de hostelería sempre causan unha certa molestia nos veciños. Que hai que tratar de minimizalos, que hai que desaparezcan e erradicalos pois sí, nós tratamos e mandamos, e a Policía Municipal ten instruccións desde o primeiro momento de visitar a zona, de impedir as concentracións de persoas facendo ruido na rúa, de que pechen a súa hora, de que non teñan a porta aberta ao local, de que non sobrepasen a música. É algo que sabemos todos tamén que é difícil de controlar, porque sabemos os trucos que existen de baixar a música cando ven vir a policía, etcétera, non sei que. Por eso, precisamente, queremos recurrir á empresa que nos servirá para controlar moito mellor a emisión de sonidos e que non podan escaparse de ningunha forma, si o fan. Eu teño moitísimas diferencias coa valedora de Pobo en canto a este tema. Fala de moitísimas cousas que non son certas. Non existe en ningunha lei, hoxe en día, recollido que non pode, que un café bar non pode ter música, como se chama? Amplificada. Non fala deso. Pero non, eso non hai ningunha lei que o poña. O había no pasado, e desapareceu. O que sí hai un nivel de emisións de son que hai que controlar de maneira exhaustiva e non se pode repasar. O das 100 veces é unha cuestión técnica porque é unha escala logarítmica e é unha forma un pouco de falsear unha palabra, porque non son 20 decibelios e son. se multiplica por 100 e ten 2000 decibelios, evidentemente. É unha escala logarítmica e se pode afirmar que se incrementou 100 veces, pero en realidad se sobrepasa, pois non sei en cantos decibelios. Da igual, porque con que se sobrepase en un, se está incumprindo. O caso que falaba antes, pois se sobrepasa en 4 decibelios, que é máis baixo do que estou eu pronunciando agora mismo aquí. Máis baixo, bastante menos, 4 decibelios, e xa hai un problema, porque unha vez que o incumpre, de todas maneiras, o límite se pon donde está, e de aí para arriba non está permitido, e para baixo está prohibido. Por lo tanto, eso é indiferente. Tamén podemos dotar de mellor equipamento á Policía Municipal, para que podan sancionar sabemos que non poden facer co sonómetro co que contan hoxe en día, pero nós en primeiro lugar queríamos empezar coa empresa, porque permite un control, para empezar coa empresa, permite un control no momento de todos os locales que estén controlados. Un ordenador, na Policía Municipal se pode saber si alguén se está pasando do sonido ou non, e queda registrado, por suposto. Vale, entonces nos pensamos que ese é o mellor. Non vai desaparecer por completo o problema, polo que decía antes, a xente na rúa, ca lei antitabaco, etcétera, sigue molestando. Os municipales poden botalos dun lado, sabemos que van para outro. E o problema vai seguir estando aí que hai que minimizalo e seguir traballando e estar encima e preocuparnos, por suposto que é o que fixemos desde 2017, desde 2016 e desde 2015. E teño que dicir que para mí pois, é un tema desagradable tratar cos veciños e veciñas e cos propietarios, polo que decía o voceiro do BNG, o idóneo sería que houbera esa armonía e que non houbera problemas entre eles, pero existen. E ves a personas a veces desesperadas, e non son solamente estas que eu xa tratei con bastantes máis, e ves por outro lado pois a xente que quere vivir do seu traballo honradamente. Pero aí, o di claramente a valedora, quen ten sempre o dereito por encima de todo son os veciños ao seu descanso. Eso está clarísimo. máis que outros a ter un beneficio económico. Polo tanto, seguiremos na mesma liña buscando novos camiños para poder controlar, para poder solucionar un problema que é generalizado en todos os lugares que existe un establecemento hosteleiro que abre pola noite, porque facemos ruido as personas e nos molestamos unhas a outras de forma que a veces pois é moi difícil de evitar, non? Pero eso non quere dicir que nos teñamos deixadez, nin pasemos do tema, nin nada, evidentemente. Outra cousa é que non sexa tan fácil como coller e pechar o local ou acribillar as sancións en base a tes que ter, pois, detectalo, falo do seu horario para poder sancionalo, etcétera. E tampouco queremos acribillar as sancións, o que queremos é que cumpla ca normativa, que baixe o volumen e que controle a xente na entrada do seu local, etcétera que é o que fan outros, que non teñen tantos problemas, e outros que sí que tamén os teñen. E nada máis por ahora. Ten a palabra o voceiro. Es curioso escucharle. ¿Y sabe por qué es curioso escucharle? Porque en la moción que nosotros presentamos en octubre del 2016 lo que pedíamos es que se dotara de los medios necesarios a la policía local para hacer los controles de forma legal, donde poníamos específicamente su nombre homologado, donde la portavoz del equipo de gobierno aquí manifestó que realmente ya lo tenían homologado. Se le preguntó cuántos controles se hacían de ruido y nos dijeron que habían hecho unos cuantos, perdón, yo no uso la palabra, después me puedo contestar esto lo que quiera. Se le preguntó cuántos controles se habían hecho, manifestó que se habían hecho algunos, pero que no sabía el número y no podía determinarlo en ese momento. Ahora nos dice que siguen haciéndose controles. Yo, oye, si hacemos controles, ahora nos dice que el aparato que tenemos no es homologado. No, no, no sirve para sancionar. O homologado está e fai as medicións correctas. Vamos a ver. Tener un aparato de control que sea homologado y que no sirva para sancionar es una incongruencia, creo yo, ¿no? Porque si no, al final, ¿para qué tenemos un aparato que es homologado y que no sirve para sancionar? Eso comprou o goberno do Partido Popular, non nós. Yo no estoy diciendo eso, yo no estoy diciendo que lo compró, yo no estoy diciendo que en octubre del 2016 nosotros tenemos una moción para que compraran los aparatos técnicos necesarios para hacer un control exhaustivo y si había que sancionar, sancionar. De nada sirve hacer un control si no tiene ninguna validez. Es que esto es así. Entonces, oigan, esto si no es una tomadura de pelo a todo el mundo. Ah, yo ya no lo tengo, pero ya me siento que me han tomado el pelo ese día cuando me han dicho que el aparato estaba homologado, que era válido y que se hacían controles. Ahora nos dice que, a ver, no sé, ¿cuántos controles de sonido han hecho ustedes? No sé, han hecho algunos. Me supongo que habrán hecho alguno. Me supongo que el único que no habrá será el que han hecho los vecinos, que dice, oye, con los 100, con 100 veces superior, que a todos nos llama la atención el barómetro. No sé si son 4 decibelios o 400, yo lo desconozco, pero sí que supongo que ustedes tendrán alguno. No. Vou dicir que non me refería este caso. No, si, solo por eso, pero si estoy preguntando lo mismo que me dijo antes. Usted me manifestó en la primera intervención que habían hecho mediciones. La concejala de portavoz del equipo de gobierno en la moción que nosotros presentamos en octubre nos garantizó que los aparatos técnicos cumplían la normativa y que valían, que se hacían controles. Ahora nos dicen, yo estoy preguntando solo cuántos controles han hecho y qué resultado han dado. Oiga, me supongo que algún control habrá. Habrá alguna vez que habrán ido allí los miembros de la policía local y habrán detectado algo. O es que los vecinos se inventan todo. Porque es que ya llega un momento que, claro, parece que aquí Yo entiendo la problemática, entiendo la dificultad de conciliar los dos derechos, pero es que parece que incluso los vecinos son los culpables de presentar escritos, son culpables de tal, y tienen que, oye, asumir, aguantar, y llevan un año y medio, 2 años aguantando. Pero que esto no, lo que no es de recibo. Por eso yo ya hago preguntas concretas. No es de recibo que ustedes en octubre del 2016 nos digan una cosa y ellos manifiestan lo contrario. Ahora, y seguimos teniendo que creer en buenas intenciones. Bueno, pues creemos en buenas intenciones, pero si ustedes mismos en la moción de octubre del 2016 la votaron, se votó por unanimidad, y desde aquella, el resultado es que, oye, las cosas están más o menos igual, o incluso más saturadas, porque solución no se ha dado ninguna, lo que lleva a hacer que todo el mundo esté más tenso y más saturado con respecto al mismo problema. Pues, oye, si ustedes creen que esto es lo correcto, allá ustedes. Se me permite, voceiro, antes de vou explicar unha cuestión, vamos a ver. O sonómetro sirve para chegar alí, poder medir e poder dicirlle que teñan música máis alta. Si non, non podes dicirlle que por percepción do municipal de parte que está moi alta ou moi baixa. Tes que levar un sonómetro para medir. Outra cousa é que non pode emitir ticket e non sirve para sancionar. Pero, xa digo, non comprou o goberno noso obra que xa estaba aquí cando chegamos, en todo caso. Ten a palabra para pechar. Bueno, nada, o sea, decir simplemente que, digo a vez por todas, pois que se poñan, que contraten a empresa xa de feito inmediato e que empecen, pois, eu creo que ás veces a sanción é o que fai, o que disuade. Creo que nalgún apartado tamén decía a valedora que os axentes que acudiran de forma discreta, algo similar, decía en algún párrafo por aí. Eu non sei se os axentes avisan ou van coa luz encendida para avisar que non... A ver, eu desconozco como se fai, pero cando ela o advirte, home, pois, non sei, pois me imagino que terá que ir eso, a chegar alí de repente, non chegar pois avisando de que van para facer tamén as medicións e empezar eso. As sancións, desde logo que son aí, por aí é por donde se empeza pois a facer caso e a aliviar o problema, que as sancións que se lle poñan ao do local. O do local ten que vivir, pero as personas que viven encima tamén. Ben, pois nada máis. Simplemente dicir que, bueno, os axentes saben como teñen que facer o seu traballo, non temos axentes de paisano, aínda que sí, bueno, timos nalgún momento por outros problemas, non por este, pero non van de paisano. Sí, é certo que sancións houbo, polo tanto, chegaron e o souberon facer correctamente, non? Saben facer o seu traballo mellor que non te vamos dicir nós. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Abstencións? Catro abstencións e a favor. Pasamos á seguinte moción, o punto número 4, que é unha moción tamén do Grupo Municipal do PSOE, solicitando a bonificación no imposto de circulación para vehículos híbridos eléctricos. Ten a palabra, portavoz. Bueno, pois eso, é unha moción para que o imposto de circulación que é de titularidade municipal e xestión corresponde ao Concello, pois que se lle aplique un gravamen distinto aos cidadáns dependendo, o sea, que un gravamen pois é menor, non? Actualmente págase polo feito de ser titular do vehículo, non por si é eléctrico ou non. Pódense aplicar bonificacións de hasta o 75% en función do combustible que se utiliza. E o acordo é simple, modificar a ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre vehículos de tracción mecánica para titulares de vehículos eléctricos, híbridos ou que utilicen combustibles non contaminantes clasificados como cero emisións ou como eco, según o rexistro de vehículos da Dirección Xeral de Tráfico. A palabra, BNG. Sí, boa noite. Ben, en principio o BNG está de acordo con esta moción. Efectivamente, os vehículos pois que non contaminan pois terían que ter un certo beneficio social, o sea, teñen un beneficio social e, polo tanto, socialmente pois terían que estar tamén eles. beneficiados o seu uso, non? Por lo tanto, nos, en principio, nos parece ben a moción, vamos votar favorablemente, simplemente sinalar unha cuestión tamén para non perder un pouco a perspectiva, non? Aquí na Galiza máis do 90% da produción de electricidade, que isto é para os vehículos de aquí do noso concello, polo tanto son vehículos que van os eléctricos, estes que se enchufan á rede, non? Que se conectan á rede eléctrica, saber que a electricidade que se consume en Galiza, máis do 90% ten orixen fósil, e, polo tanto, que tampouco nos enganemos pensando que por eso pois, se vai deixar de contaminar, non? Simplemente a contaminación non vai a ser do propio vehículo, vai estar na propia central que produce electricidade. Pero, bueno, en todo caso, nós agardamos que tamén no futuro ese 90% da produción de electricidade que está ahora en orixe fósil, pois vaya baixando, que sea cada vez máis vinculada á produción máis ecolóxica e, polo tanto, como medida de futuro a nós parécenos ben e vamos votar favorablemente. Polo Goberno ten a palabra, por favor. Boas noites a todos e todas. Si, desde o grupo tanto de Nós Pobra tamén vamos a votar a favor. Polo Partido Popular. Nada, manifestar lo mismo, que vamos a votar a favor de la misma porque nos parece consecuente y es importante mejorar el medio ambiente. Algo máis? Nada máis, agradecer o voto favorable e non hai máis argumentos. Votos a favor de toda esa moción? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG ao respecto do acondicionamento da contorna da antigua Escola Unitaria de Ponte Barbanza. Ten a palabra o señor Ubiña. Na zona da Ponte Barbanza, na zona Barbanza. Ah, sí. Bueno, como sabemos, ahora hai que entregar as emendas ao inicio do debate. Continúe entonces, por favor. Bueno, sí. Sí, que se vai mirar primeiro a emenda ou que? No, bueno, como quiera. No, como cita norma. Como diga norma. La enmienda no es más que un año. Pode ler primeiro a enmienda. Sí, ben, o acordo que propón o BNG na súa moción di o seguinte: realizar as obras necesarias para recuperar os terreos da antiga Escola Unitaria da Ponte Barbanza para uso comunitario, refacendo a pista e adaptando a práctica deportiva e construindo un peche perimetral. A emenda que nos propón dentro do grupo de goberno, o grupo de Nos Pobra, sería que despois de construindo un peche perimetral ou ben acondicionándoa para calquera outro uso público que sexa demandado pola veciñanza da zona, por exemplo, poñer unha gasolinera. Bueno, eso non o pon, non o pon, esta é cousa miña, pero claro, se o pide a veciñanza da zona, vamos a ver, vou defender a moción e despois derei o que nos merece de comentario a emenda do grupo de goberno. Ben, sabemos que naquela zona hai unha plataforma que son os restos da antiga escola unitaria da Ponte Barbanza, da Crocha, dali foron os rapaces, se non recordamos máis, para Ribeirinha e por aí. O caso é que alí, metido entre silveiras, vegetación do máis exaxerado, hai unha pequena pista que pode ser utilizada para lecer, para a práctica deportiva, incluso para a convivencia pura e simple dos veciños que se atopan, que viven naquela zona. Sabemos perfectamente, calquera de nós que nos movamos un pouco máis afora do que é o pequeno casco urbano deste noso concello, que no rural a falta de instalacións é algo flagrante. Entonces, utilizar aqueles pequenos ou grandes espazos que son de titularidade municipal para propiciar, para animar a que a xente se reúna, converse, participe, fale e xogue nos parece importante. Por eso que traíamos esta moción na que se di eso, de realizar as obras necesarias para recuperar esos terreos e adaptando a unha práctica deportiva construír un peche perimetral, porque se hai práctica deportiva ten que haber un peche perimetral. Con relación á proposta da emenda, é curioso, ¿no? Porque levamos fai pouco, bueno, fai un cuanto de tempo tamén íbamos a ter unha participación, un nivel participativo terrible, e íbamos a traballar na cuestión do barro dos cataláns, iba a ser un sistema participativo aberto, e íbamos a traballar todos en conxunto desde fai un ano e pico. Fai non tanto tempo, tamén tiña que consultarse de novo cos veciños, se o nome da rúa da Ribeiriña da rúa número 2 era ou non era o que se propuxo en estes plenos. A pesar de traer as firmas despois, seguimos esperando porque se consulte a veciñanza da zona. Non foi tanto tempo, se acordou tamén por unanimidade de aquí, facer un estudo para modificar a circulación en meter sentido único na zona da Cruz de Pedra con Agros da Vila. A veciñanza tampouco foi consultada. En todos e cada un dos casos, en moitísimos casos, estas cuestións da veciñanza, como pasa tamén que se promete agora unha nova reunión, pois creo que en San Isidro próximamente, non algúns días máis ca mocidade. Bueno, pois resulta que o que ven a ser simple e llanamente un entorpecemento por un grupo de goberno que se considera participativo, pero en cambio ten arrinconado o regulamento de participación cidadá e non se trouxeron ni siquiera a estos plenos as normativas, o recoñecemento necesario para a formación desas asociacións. Polo tanto, é dos centros. Polo tanto, nos parece que engadir isto é un que non vai costar en absoluto ningún traballo, creo eu, por parte do noso grupo de goberno que aceptarlo, non é máis que un efecto propagandístico que o que vai a facer é demorar longamente o traballo que alí se poida facer ou incluso aprobar dunha vez esta cuestión. E ademais, insisto, eso que calquera outro uso público que sexa demandado pola veciñanza da zona é bastante arriesgado, porque é bastante arriesgado. O uso público pódese pedir moitas cousas e moitas historias. E, ademais, estou por ver cando se faga esa asamblea. Por lo tanto, en canto á votación de emenda, non sei se temos que votar antes ou despois, supoño que hai que votar antes que aquela, a defensa da moción está feita, bueno, que siga, que rule. Partido Socialista, e en todo caso deciría que introduciu tantos argumentos de debate que, Dios mío, para contestarlle todo eso, porque as naves dos cataláns ou da Cruz de Pedra, eu lle pediría que se centrara mellor no debate deste punto en concreto, se parece ben ou non. Ten a palabra. Bueno, eu vou ser breve, vou apoiar a moción. Teño unha duda que hai moitos tempo que non pasín por alí, e me gustaría saber se isto dá cun camiño público, eses terrenos municipais, porque eu recordo cando a escola estaba en funcionamento, os rapaces iban por unha costiña arriba, o sea, que poñían un pé aquí, o sea, que era un camiño peor cos das cabras. Entonces, non sei, para, no, como ahora mismo, desde que eso está en desuso, non sei como está, me gustaría saber si, home No, simplemente digo, non existe o camiño público. Porque estaba por detrás que iban hacia a zona do Ruso. Eu ibas por diante. Bueno, por diante sí, claro, por diante está a entrada. Pero non daba o camiño, eh? Non sei. A nós nos teñen falado os veciños claro. nesas asambleas que van para algunhas cousas, nos teñen falado dese camiño que vai desde onde está a escola hasta o Ruso, pero foi un camiño que se foi facendo por unha propiedade privada e non existe. Non está recollido no inventario de camiños, nin no PXOM, nin en ningunha asamblea. A parcela non dá camiño público. Sí, claro, dá, que dá hacia contra a Barbanza, claro, sí. Ah, bueno. Pero había outro por detrás que utilizaban e que viñan andando desde a zona do Ruso e que cruzaba por unha parcela, pero non é, ese non é camiño público, era unha servidumbre, non era nin siquiera unha servidumbre. Foi que, claro, os fillos de escola e atravesaban por alí. Sí. Non máis. Por lo menos ese é o que hoxe en día pode parecer algún veciño unhas escrituras dicindo que tal, pero a día de hoxe non figura. Algo máis? No. Polo goberno ten a palabra a señora concelleira, Genoveva Hermo. Boas noites a todos e todas. Boas noites. Bueno, si se levará a cabo unha asamblea veciñal na Ponte Barbanza, donde se falou deste espazo como posible espazo de lecer e para a posibilidade de recuperalo, non? Por parte da veciñanza dalí da Ponte Barbanza non amosaron ningún interés en ter alí unha instalación deste tipo, non? Eles decían que tiñan moi cerca a pista da Granxa, que tiñan bastante interés en que esa pista fora arreglada, pintada e facer un peche perimetral para uso de todos os veciños de por alí. Entón, bueno, nós pensamos que evidentemente tiñan bastante razón polo afastado que está o lugar, non? Porque para os nenos e nenas de alí queda un pouco, bueno, afastado. Bueno, vendo o pouco interés que amosaron naquela asamblea, pois plantexamos a emenda condicionando un pouco o futuro de ese lugar a unha futura asamblea que se vai levar a cabo bastante pronto e que preguntarlle de novo e bueno, no sentido de recuperar aquelo, pero para un uso que interese á veciñanza realmente, non? Posto que hai a pista da Granxa, como xa dixemos antes, que está con necesidade de un peche perimetral e de un arranxo bastante grande, porque actualmente non está nin pintada nin ten peche. Entón, por eso puxemos a emenda á espera de facer esa asamblea próximamente e volver sobre o tema. Bueno, polo Partido Popular. Boas noites a todos e a todas. Na moción do BNG, na exposición de motivos, dice fai moitos anos que na Ponte Barbanza non ten escola unitaria. A escola na Ponte Barbanza falta desde o ano 1999, o 10 de junio do ano 1999, o goberno que existía neste concello, era o goberno de don Ramón Rego, derribou a escola en contra dos intereses dos veciños, que hai unha asociación de veciños que por aquela época, pois, digamos que funcionaba en maior ou menor medida. Dicir que esa escuela, a falta de uso desa escuela foi motivada tamén porque todo isto hai que dicir claro, porque convén, os veciños se recordan, os rapaces que lle tocaba ir a esa escola por cercanías, os da Crocha, Ponte Barbanza, o Cruceiro Novo, Armental, o centro de Cadreche, o que fixo foi admitir aos rapaces que lle correspondía a ese centro, entonces quedou un número mínimo, co cal ese ano sigueu a escola, pero no ano siguiente a Consellería de Educación dixo que daba unha prórroga máis por si nos 2 anos siguientes había rapaces para poder seguir dando clases alí. Eso non foi posible porque os rapaces foron para Cadreche e tuveron alí o primeiro ano nunha aula tercermundista, sin ventilación apenas, etcétera. Entonces a escola, digamos que o concello pidiu a desafección e bueno, deuse en primeiro lugar un uso tamén para un mestre, para poder usala como vivenda, e o colectivo vecinal usaba tamén esa escola pois, para facer algún tipo de asambleas e algún cursillo, recordo, incluso destes de viticultores, etcétera se chegou a levar alí a cabo. E como ben dicía, o día 10 de junio do 1999, o equipo de goberno botouna abaixo, sin mediar, foi como un acto terrorista, chegou alí e rompeuna toda. 3 días máis tarde, o domingo día 13, foi cando cambiou o goberno, as expectativas eran outras. E, bueno, dicir un pouco ao fío seguindo a moción, eu non entendo ben a que plataforma se refiere aquí o señor Ramiro, si é donde está unha pista de hormigón e cun cierre pois, que invaden as silvas, si é esa a zona que dice a repoñer, a mellorar. Se é esa dicir que aí non estaba a escola estaba na plataforma superior. Na plataforma superior onde estaba a escola, chega hasta o linde dos pinares que hai pola parte de atrás, o sea que, si isto o vamos a situar ben, a escola estaría na parte alta, non donde está a pista polideportiva. A pista polideportiva xa conviña, era compatible ca escola e máis ca pista que alí en primer instante chegou a facer o goberno anterior. E bueno, na segunda intervención seguirei puntualizando porque é ben que os veciños da Ponte Barbanza lógicamente queren que se acondicione eso para darlle un uso que usaban os rapaces da Crocha, incluso de Santa Cruz viñan a xogar alí, aos distintos deportes, desde fútbol sala, baloncesto e balón bolero. O sea que se lle dou un uso no seu día, tenis tamén. Entonces, ahora, o que vai a facer o equipo do Partido Popular é, lógicamente, apoiar esta moción, pero para que non caia en saco roto, porque os veciños teñen que saber que é unha moción que presentou o Partido Popular para arreglar o entorno do solar que está arrimado aos muiños, que é do Concello, e o equipo de goberno e o Partido Popular, e creo que o PSOE tamén apoiou. Non obstante, o BNG, pois creo que non, ou se abstuvo ou votou en contra. Desde aquí o apoio vai a ser a favor. Esta é a primeira intervención, despois direi algo máis. Muchas gracias. Ten a palabra o ponente. Bueno, a ver, é curioso porque se houbo, non sei de que vale realmente, de que vai a valer que aprobemos aquí ou que non aprobemos a cuestión, porque se despois todo vai a quedar e solamente a xuizo do que faga unha asamblea veciñal que que na edición anterior non conseguiron chegar a un acordo para nada. Pero ben, de calquera maneira, o que lle interesa realmente ao BNG, o que lle interesa realmente ao BNG é recuperar os terreos que eran tanto da pista plataforma a que se refire o señor Castro como o que queda aínda da superficie correspondente á escola unitaria, que se recupere, que se arregle, que se dote das infraestructuras, das instalacións, se fagan os traballos necesarios para que esa zona, esa área, non excesivamente grande, pero é suficientemente xeitosa, en vez de estar comida polos pinos, polas silveiras, por todo, que teña unha utilidade boa para que a xente da Ponte Barbanza, da Crocha, e que queira que sexa veciño deste concello poida disfrutala de xeito. O Grupo Socialista. Bueno, eu estou sorprendida, non, coas palabras que se dirixiron aquí hacia o goberno de Ramón Rego. Acto terrorista, Dios mío, non foi causado por ningún xuiz ao respeto por terrorista. Me imagino que, bueno, pois esa escola, non teño os datos para preguntar, nin ao mellor tampouco se acorda, para preguntarlle cal foi o motivo por que se derrubou, pero seguramente que había un argumento e un motivo para facelo. A ver, eu ahora non podo, do que non sei, non podo falar, e non teño ahora, a ver, non podo neste momento, pois, consultalo, non? Pero bueno, a ver, eu creo que as palabras deben ser un pouco máis tranquilas, porque actos terroristas na Pobra cometidos polo equipo de Ramón Rego, que eu sepa, non hubo ningún, e tampouco están encausados por ningunha causa de actos terroristas. Polo goberno, ten a palabra o concelleiro. Bueno, nós reiteramos a nosa intención de consultarlle aos veciños e veciñas o seu interés e a súa necesidade de facer algo alí. Bueno, pois votaremos a favor con esa emenda e se non, pois nos absteremos e bueno, na medida do posible se fará todo o posible por dotar de espazos deportivos, non só aí, sino en outros lados tamén. Algo máis? Non. Bueno, dicirlle a Teresa, igualmente empecé mal con actos terroristas, pero quería dicir que eso se fixo con nocturnidade e alevosía. O sea, cando se dou de conta xa estaba todo derrubado, o sea, non fixo falta, digamos, poñerse diante. Os motivos podían ser, en aquelas fechas podían ser políticos, podían ser que o goberno do PSOE e o goberno do BNG, que estuveron xuntos hasta ao mellor un ano antes, pois rencillas X, que os veciños non as saben, levou a que esta escola era un símbolo para eles que había que derribar. Dicir que se fixo sin que se enteraran os veciños, cando saliu unha máquina e derribou toda a escola. Acto terrorista, pois habrá que Rectificar o que me costa traballo, dicir que se fixo con notoriedade e alevosía. Os veciños da Ponte Barbanza, lógicamente, estarán igual están vendo a través do Sky ou este pleno, e se non, pois se dirá, ou incluso o secretario levantará un acta deste pleno, e se fará dicir que o Partido Popular, lógicamente, como non podía ser de outra forma, vai a votar a favor desta moción que presentou o BNG, pero dicirlle que, a ver se hai suerte, porque a presentar o BNG, a ver se mellor vai adiante, porque cando presentou o Partido Popular quedou en nada, o sea, quedou, eles votaron en contra nesa iniciativa que tuvo o Partido Popular, o goberno votou a favor, apoiándonos, pero non se fai nada. Esperemos que ao mellor en un ano igual se pode arreglar algo isto. De pronto, no POS van dúas mocións do Partido Popular que non son precisamente 5.000 euros, son varios centos de miles de euros. Pero bueno, o que non podemos facer é todas, evidentemente. No, yo dicía simplemente porque falta un ano, si dá tempo. Si en todo caso, xa lle adianto, non sei se como comentar os seus compañeiros, que o do Muiño vamos a tratar de presentalo para conseguir unha subvención. Pecha o turno, o voceiro do BNG, por favor. Votamos entonces primeiro a inclusión da emenda. Votos a favor de incluir a emenda. Votos en contra. Abstencións. Teresa. Entonces, 6 abstencións e 7 votos a favor. E votos a favor da moción que a emenda incorporaba. E apróbase por unanimidade, entonces. Pasamos ao seguinte punto do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa á perda do novo centro de saúde. Ten a palabra o voceiro. Bien, es una moción que hemos presentado a raíz de la publicación en días pasados por la Xunta de Galicia de su planificación de construcción de centros de salud de aquí al 2020. Una vez más, sale que, o nos sale nuestro concello como destinatario de una inversión que estaba conseguida, se perdió y no se supo gestionar su realización por parte del equipo de gobierno. Por ello, nosotros lo que planteamos una moción donde de nuevo reprobamos al alcalde y equipo de gobierno por la pérdida de una instalación que costó mucho trabajo y esfuerzo conseguir por parte de la anterior corporación, tanto la implicación de la Xunta en la inversión como la donación por parte de la familia Losada Fernández de un terreno de 2.600 metros para su construcción. Y hoy nos vemos en la realidad de que realmente en nuestro municipio, como muy pronto, no va a ser capaz de tener un centro de salud nuevo hasta el 2020 por la negligencia e incapacidad del equipo de gobierno. Por eso nosotros lo que pedimos es su aprobación como poco, porque realmente haber perdido una instalación de esa categoría con una inversión comprometida y un terreno gratuito a cambio de nada es una gran irresponsabilidad por su parte. Voceira socialista. Bueno, eu, o centro de saúde é certo que é un centro de saúde tercermundista, se prestan os servicios sanitarios pois en condicións horribles, tanto para os pacientes como para o propio personal. Eu creo que agora debemos de mirar hacia adiante, debemos de buscarlle o centro de saúde non vai a vir, non vamos a ter un centro de saúde a curto plazo, tampouco este que propoñía o Partido Popular era un centro de saúde a corto plazo, que non recordo ben as datas, pero era hasta o 2024, ou non recordo ben os plazos que se dicían, pero eran plazos para a súa finalización máis alá do ano 2020. O certo é que eso, que estase prestando servicios sanitarios neste centro de salud, se van a prestar por moitos anos e debemos de exigir á Xunta de Galicia que nos adecúe o centro de saúde. Non pedimos lujos nin historias, pero pedimos un centro de saúde normal. Ahora é certo que o Concello invisteu casi 90.000 euros, me parece, con IVA, con todo, non me acordo, bueno, pero en unha importante cantidade no tellado, e que ahora vimos na prensa que o Sergas vai a pintar nada máis e facer pois unhas pequenas chapuzas, entendo que nos lavabos aqueles na repisa que teñen os médicos porque se lle caían os azulexos así a plomo. O centro de saúde ten necesidades de poñerlle unhas ventanas. O centro de saúde ten unha doble ventana que entre humedad e calor no verán, aquelo é insalubre, está para ventilar. O centro de saúde ten carencias de mobiliario, o centro de saúde ten un montón de deficiencias que, según vin na prensa, o Sergas, pois, bueno, unhas cousiñas menores, un chapapote, un maquillaje de pintura e unha chapuciña alí, ou non sei de que vai a facer, si retirar aquela repisa con lavamás ou se vai facer algo mellor, é o que temos que estar toda a corporación empuxar para que o Sergas, de unha vez por todas, se implique no centro de saúde da Pobra do Caramiñal. É un centro de saúde que temos para moitos anos. É un centro de saúde que o ten que adecentar, poñelo moderno, xa, polo menos co mínimo, jolín, pero que todos somos usuarios do centro de saúde, todos temos que ir, ou en maior ou menor medida, presta, o sea, nin os médicos están ben, por, bueno, polos recortes, por todo, nin polo lugar, e nin os pacientes somos atendidos adecuadamente. E debería salir desta corporación un acordo unánime para empuxar para que o Sergas, dunha vez por todas, se poña máis á obra. E que corrixa todas as deficiencias que hai. De acordo, claro, con personal sanitario. Estou de acordo con eso, pero o acordo da moción é moi diferente. No, a ver, que... Pero bueno, sí. Ten a palabra o BNG. Sí, boa noite de novo. Ben, o primeiro que hai que dicir ao respecto desta cuestión do centro de saúde no noso concello é que se o centro de saúde que temos agora, efectivamente, como moi ben acaba de dicir a portavoz do PSOE, durante moitos anos o que vamos a seguir tendo, se está na situación que está actual é fundamentalmente por responsabilidade do Partido Popular, tanto do goberno da localidade como da Xunta de Galicia, porque foron eles os que permitiron que chegara coa súa desatención, co seu falta de mantemento, que chegara á situación actual. Polo tanto, que o Partido Popular naquel momento, xa o BNG, cando Isaac Maceiras chegou coa proposta de facer un centro de saúde novo, nós naquel momento xa lle afeáramos a cuestión esta no sentido de que esa non nos parecía a solución a toda a súa xestión política que permiteu, e a dos seus correligionarios na Xunta de Galiza, que permiteu que o centro de saúde actual chegara a esta situación. Porque para o BNG, a mellor localidade ou a mellor localización que hai para un centro de saúde na Pobra do Caramiñal é donde está actualmente. É un sitio bárbaro, mallao. Está no casco urbán, é chan, a xente pode acceder perfectamente a el, hai zona de aparcamento, é un terreno público xa, e polo tanto a nós nos parece que máis alá de andar a enredar a perdiz, de buscar un sitio, unha parcela para facer un centro de saúde novo, aquí o fundamental é que xa temos o sitio, que precisamente é municipal, xa temos o lugar, o que se trata é de, ou do que se trataría de manter o que tivemos e non deixalo chegar á situación así. Ahora ben, chegou a esa situación, efectivamente, e a Isaac Maceiras se lle acordou en campaña electoral poñer un cartelito aí nunha parcela donde moitos pensábamos que non era o lugar adecuado e que o seguimos pensando, e puxo un cartelito que aí se iba a facer un centro de saúde. Recordemos, esto estamos falando do mes de, creo recordar, abril de 2015, que aí se iba a facer un centro de saúde cos orzamentos de 2016, que aínda nin se iniciara o seu debate nin a súa preparación pola Xunta de Galicia. Naquel momento, evidentemente, tanto o BNG como moitos máis veciños dixemos que aquelo era un brindis ao sol e única e exclusivamente unha propaganda electoral para as eleccións municipais. Unha vez que toda esa crítica foi forte e moitos veciños e veciñas secundaron esa crítica a respecto de que eso era un brinde ao sol, apareceu aquí un día un papeliño firmado por unha, creo recordar, unha responsable do Sergas, bueno, non era, creo recordar que non era ni moito menos a persoa que tiña as responsabilidades na consellería, nun compromiso bastante vago, bastante vago. Ben, despois, viñeron as eleccións municipais, houbo un cambio de goberno, e o actual grupo de goberno, eu creo recordar tamén que lle escoitei ao señor alcalde, non sei se foi aquí en pleno ou ben unhas declaracións aos medios de comunicación, donde recoñeceu efectivamente que despois de falar con responsables da consellería, que sí, que había esa posibilidade de facer un centro de saúde novo, pero que efectivamente non lles parecía adecuado ese lugar e que, polo tanto, iban a buscar unha proposta alternativa. Creo recordar que foron neses termos as declaracións que lle escoitei ao señor alcalde. Ben, chegados aquí, entón, nós, como BNG, o único que queremos decir é que tanto uns como outros anduveron con esto a enredar, a xogar coas necesidades do pobo, e a día de hoxe o que é certo é que non temos un centro de saúde adecuado e, insistimos, a nós o que nos parece é que o sitio onde está é o perfecto, que o que temos que facer é, como moi ben dixo a portavoz do PSOE, porque efectivamente isto vai ser o centro de saúde que vamos a ter durante moito tempo, o que temos que facer é que ese centro de saúde, aí onde está, que é onde está, dá moi bo servicio, que sexa un centro de saúde adecuado e deixar de enredarse tanto uns con outros con as responsabilidades que son, dende logo, comúns para uns e para outros. Polo goberno ten a palabra o señor Bancos. Ben, boas noites a todos e a todas. Cando chegamos ao goberno, xa estaba pois na palestra o tema do centro de saúde. O primeiro que fixemos, unha das cousas primeiros que fixemos foi pedir cita na Consellería de Sanidade, donde tuvemos que insistir pois moitas veces para que nos recibiran, porque costou que nos recibira. Daquela recibiunos a conselleira que estaba naquel momento, que era Rocío Mosquera, tuvemos unha reunión con ela, donde se falaba das carencias do centro de saúde que temos, e donde se falaba pois de facer un centro de saúde novo, non? Sempre repito o mismo, porque realmente son as explicacións que hai e son as que nos deron. Ela o que nos dixo é que o Concello da Pobra estaba nunha lista con moitos máis concellos para facer un centro de saúde novo, que o noso non era prioritario, que había outros concellos que eran prioritarios antes do noso, e que todo dependería dos cartos que viñeran de Europa. Polo cal, compromiso, dependería. Si viñan cartos de Europa para facer 5, pois serían 5, si foran 10, foran 10. O número da lista no que estábamos non nos lo dixo, pero sí que nos dixo que o noso non era un dos prioritarios, que había centros de saúde prioritarios antes do noso. Que sí, que había un proxecto presentado polo Concello, cunha cesión dun terreo, un proxecto que hubo que cambialo, pois creo que unha ou dúas veces porque non cumplía os requisitos que tiña que ter, e demais, de aparcamento e demais, e foi as explicacións que se nos dou. Nós comentámoslle daquela que, bueno, que o emplazamento, como así o dixemos, non nos parecía adecuado, que sí que se podía falar da creación dun centro de saúde novo, pero queríamos que a zona non era adecuada, polo que se falou moitas veces, porque está en pendiente, porque hai tráfico pesado, porque creemos que o aparcamento que se iba a crear non sería suficiente, etcétera. Esas foron as explicacións que nos deron no seu momento a conselleira da Xunta de Galicia. Se había un documento firmado, falaba ahora o vocal do BNG, ahora realmente non me acordo ben. Eu aquí estuve buscando se había algún acordo firmado pola consellería ou algo así. Nunca se encontrou ningún documento que estuvera firmado pola conselleira ni pola consellería dicindo que estaba aprobada esa partida, etcétera, etcétera, porque realmente pois era un compromiso de aquela maneira, un cartel, orzamentos que non estaban feitos, cartos que aínda non se sabían se iban a vir. Evidentemente, poñer un cartel de que se fai un centro de saúde novo pode vender moito. E agora decir que non se fai porque se perdeu, pois seguramente tamén pode vender moito. Pero esas foron as explicacións que nos deron a nós na consellería. E iso é o que nós sempre relatamos, que realmente estamos nunha lista sin saber o posto, que había prioritarios antes co noso, díxonos moi claro, e que dependería dos cartos que viñeran de Europa. Entonces, se non sabemos cantos cartos hai, canto hai, bueno, podría ser desta ou podría ser dentro de outro de 4 anos máis ou de 5 anos máis. Realmente non se nos dixo en ningún momento que había unha partida pois xa guardada ou que había un algo firme, senón que nos falaba de, pois eso, de listas, de centros de saúde que eran prioritarios e que o noso estaba nunha lista e dependendo do que viñera de Europa, pois se podría facer ou non se podría facer. Ten a palabra o Partido Popular. Bien, yo creo que si en algo coincidimos todos es que el centro de salud que tenemos no es la instalación adecuada para prestar el servicio que hoy demanda la sociedad que tenemos. Pero lo curioso de llegar a esa conclusión, que creo que es unánime por parte de todos aquí presentes, lo curioso es que a quien ha propuesto una alternativa, ha conseguido la financiación y ha conseguido los terrenos para la realización del mismo, es el malo de la película. Bien, ustedes saben, igual que sé yo, que el centro de salud estaba comprometido por la Xunta de Galicia, que había una donación de terreno de 2.600 metros cuadrados, aproximadamente, por parte de la familia Losada Fernández, para la construcción del mismo, que esa misma donación de terreno tenía una fecha de caducidad que era el 31 de diciembre de 2017, que por ello la Xunta de Galicia tenía previsto acometer la financiación del mismo, y por ello mismo, como ustedes bien saben, la Xunta de Galicia expidió una cartita firmada por Rocío Mosquera Álvarez, conselleira de Sanidad, que no es una funcionaria cualquiera, dirigida a este ayuntamiento donde se compromete a la inversión, porque había muchas dudas con respecto a ello. Y a raíz de eso se puso un cartel publicitando, lógicamente, porque todos ustedes en aquel momento ponían en dudas toda la inversión. Pero es más, cuando ustedes llegan al gobierno y no saben, como ustedes mismos manifestaron en multitud de ocasiones, si era bueno hacer uno nuevo, si era bueno conservar el que existía, si el emplazamiento era el adecuado, no se definía. Y miren, ya no lo digo yo, ni lo he escrito ustedes, mira, hasta la prensa del día 22 de septiembre de 2015 recoge su conversación con la consellera, donde la consellera les dice que tienen que, en un plazo de un mes, decir si quieren ese emplazamiento u otro, para reservar el dinero suficiente para hacer la inversión, porque eran conscientes de que la inversión tiene que estar realizada el 31 de diciembre de 2017, donde ustedes lo que le manifestaron es que el emplazamiento no les satisfacía, pero donde ella misma les puso el requisito de poner otro emplazamiento. Y a día de hoy, 32 meses después, ustedes ni han puesto otro emplazamiento, hemos perdido 2.600 metros de terreno y lo que es más grave, no tenemos centro de salud. Y como ustedes bien saben, ya todos reconocen, no lo vamos a tener en fechas próximas. Esto es su responsabilidad. La responsabilidad del Partido Popular en aquel momento fue encontrar una solución a un problema, que era que el centro de salud en ese momento debía tener mejores condiciones de las que tenía. Y ante eso lo que hizo fue lo más difícil, conseguir un terreno, modificar el pesón, que hubo que modificar el pesón, conseguir acuerdos con los propietarios, irse a Madrid a firmarlos, hacer modificaciones en dos ocasiones, creo recordar, yo no estaba presente, pero por lo que me han contado, de la normativa para poder acoger esa instalación en ese sitio. Y eso es lo que se hizo. Y no 2024, doña Teresa, sino 2017, porque el compromiso está aquí puesto por escrito, y el compromiso de la donación, un documento notarial, refleja lo mismo. Ustedes tienen su copia, ¿eh? Así que no vengan a engañar a la gente. Me parece muy bien que no lo hayan hecho. No me parece bien, pues no. No me parece bien que no lo hayan hecho. No me parece bien que hayan perdido esa inversión necesaria, porque creo que todos somos conscientes de que es necesario. Pero que no pueden ustedes decir encima que la culpa es de los demás. Señores del BNG, no pueden decir que la culpa es del PP. El PP ha conseguido lo que ustedes no han conseguido nunca gestionando. Porque al final no gestionan, no consiguen nada. La realidad es que, oye, como poco no vamos a tener centro de salud nuevo hasta el 2017, o 2022, perdón. ¿Ustedes creen que eso es bueno? ¿Ustedes creen que esto es lo normal? Perder una inversión de 4,5 millones de euros que nos justificamos con tonterías. Hombre, por Dios. Creo que tienen que ser ustedes más responsables de lo que son. Por eso, como ya hemos debatido varias veces, como ya lo hemos advertido en varias mociones, que se iba a perder incluso donación del terreno. Oiga, es que ni la donación del terreno no han sabido conservar. Que nadie regala 2.600 metros cuadrados, ¿eh? Y una vez que se consigue, se pueden... Si ustedes no le querían para esa cosa, podían haber gestionado con la familia que dedicar a otro uso local. Ustedes es que, oiga, no hacen nada. Pues, es que no han sido capaces ni poner una alternativa del terreno. Y ahora la culpa es de quién es, del PP. Oiga, por Dios. La culpa es de quién es. Por eso nosotros queremos reprobar, es decir, lo que tratamos es, y presentamos es su reprobación por lo que han hecho. No por lo que dicen, porque la realidad es que después de 32 meses son responsables de lo que han hecho. Y en el respeto al centro de salud, a esa pérdida es que no han hecho nada. Y por dejadez se ha perdido todo. Voceiro socialista, ¿no? No, es una... Vamos por puntos, ¿no? Sí. É o primeiro, é o segundo, non? O segundo turno, creo que sí. De todas formas, eu sigo incidindo no mismo que dixen na anterior intervención. Eu creo que hai que mirar ao futuro, o pasado, por errores de un ou por errores de outros ou por lo que sexa, xa está pasado. Entonces, temos que mirar cara ao futuro, conseguir un centro de saúde adecuado á actualidade, e con servicios sanitarios e con menos recortes, e con máis institucións, e con máis enfermeros, e con máis servicios incluso sanitarios. Eso é o que temos que mirar entre todos para adiante. Non temos que agora andar a mirar o pasado e revolver no pasado, porque non nos conduce a nada, nin vamos a solucionar nada. Me gustaría, o sea, puntualizar Que a familia Losada Fernández sí cedera eses terrenos que eran zona verde, a zona verde que lle correspondía ao polígono ese. O sea, a ver, tampouco estaba dando terrenos que, porque os terrenos edificables deixaban para eles. O sea, a ver, estaba, hubo que modificarlo o PXOM porque era unha zona verde, na zona verde tampouco se podía edificar un centro de saúde. Entonces, ese é o motivo de modificar o PXOM, non foi outra cousa. É simplemente dicir que, bueno, a ver, home, tiña o seu medio, fixérono, fixo unha xestión, non era o lugar máis adecuado, costa arriba, os autobuses lonxe, para deambular as persoas maiores, pois terrible, non había aparcamentos, tráfico pesado, todo eso. Pero, bueno, a ver, hai que reconocer que a familia esta Losada Fernández simplemente donou o que era a zona verde. A edificabilidade gardábana para eles. Efectivamente. Por lo tanto, esos 2.600 metros algún día serán públicos. E foi o PXOM que aprobou o PP. Ten a palabra. Sí, pois precisamente íbamos a empezar por esta cuestión. Aí de donación nada. Aí o que houbo foi un arranxo urbanístico no que eles salían beneficiados a respecto do como estaba o polígono no seu inicio. E aumentaban a edificación, a edificabilidade e, polo tanto, a ganancia que iban a ter na súa parcela, era simplemente unha zona que iba a ser zona verde no polígono, accedían, xa dirás, a eles que lles interesaba a zona verde, accedían para montar un centro de saúde. Polo tanto, eso foi, por dicirlo de alguna forma, un acordo beneficioso para as dúas partes, pero non foi unha donación, empezando por aí. Segundo, si esa parcela estaba xa en poder da Consellería de Sanidade para facer un centro de saúde novo, xa co acordo do Concello de aí está esa parcela para facer un centro de saúde novo, que problema tuvo a Consellería en executalo? Que problema? Que problema? Por que non o desenvolveu? Tiña a parcela, non? Xa cedida e acordada polo Concello para que se fixera o centro de saúde novo. Polo tanto, se o PP quixera executar eso e ter un centro de saúde novo na Pobra, ninguén llo impedía. Porque a parcela xa estaba cedida e aprobado aquí no Concello para facer eso. Polo tanto, non nos veñan, por favor, a enredar con cuestións que, no fondo, son enredos. Son enredos. O Partido Popular o que quixo foi vendernos unha moto en previo a un proceso electoral das municipais e como non conseguiron a alcaldía e non repitieron o goberno, donde digo, digo, Diego. E alá se foi. Evidentemente, si o goberno actual municipal quixera aproveitar esa oportunidade, efectivamente, puderon presionar e dicirlle non, que hai un compromiso e que ti me estás dicindo que sí, que non sei que tal, tal. Tes aquí a parcela onde está o actual polígono, o actual centro de saúde, faime aí un centro de saúde novo, que xa che cedo eu aí a parcela xa está aí. Durante 6 meses ou o tempo que fora que se tuvera que edificar o centro de saúde novo, pois habría que atender en outros sitios, como se fixeron en moitos outros lugares da Galiza, cando se construíron centros de saúde novos que, ou cando non había, e que se facían ou atención aos pacientes en zonas provisionais mentras se edificaba tal. Si nós xestionáramos, señor Durán, porque dixo, o BNG non xestiona, non consigue nada, evidentemente, porque nós aquí non temos responsabilidades de goberno, non, polo tanto non xestionamos nada, eh? Non, nós non temos aquí ningún tipo de responsabilidade de goberno, nin xestionamos nada. Son outros os que o fan. Si nós xestionáramos, o que faríamos sería eso, aproveitar efectivamente ese compromiso e esa oportunidade e faríamos o centro de saúde novo na parcela actual. E teríamos ahora, efectivamente, un centro de saúde novo no sitio que, baixo o noso punto de vista, é o mellor para este concello. Pero, insisto, si xa a consellería tiña xa a parcela dada, aprobada neste pleno da corporación para facer un centro de saúde, tiña os cartos, que problema tuvo para non facelo, home? Polo goberno, señor Marcos. Bueno, eu creo que aquí xa se falou bastante, creo que hai bastantes cousas. Evidentemente hubo unha familia que donou un terreo, como se dice, como se di, era unha zona verde que non lle supoñía pois ningún. ningún reparo, ao contrario. Evidentemente, salía beneficiada, que non é algo malo, creo que pode, nun acordo pode facerse a cambio de certo beneficio dentro dunhas certa lógica. Sei que tamén barallaron solucións ou zonas moito mellores, donde tamén había que facer un cambio urbanístico e non accederon neste caso, pero non accederon noutros para facer tamén o centro de saúde, onde había mellores opcións que ese terreo, pero bueno, accederon a facelo nesa zona e chegaron a acordo con esa familia e non con outros, noutros casos. Eu me refiro á conversación que tuvemos nós cando fomos alá. E a conversación foi esa. Esa foi a conversación que hubo. Pódenme traer notas de prensa, pódenme traer 50.000 recortes, pero eso foi o que nós vivimos alí, é o que a nós nos dixo. E foi así. E, ademais, desde o principio dixemos sempre o mismo. Nós temos o convencemento de que hai que ter un centro de saúde novo. Home, nós creemos que sí, aínda que realmente cando falas no centro de saúde cos profesionais hai certo debate, aínda que agora cada día pois a xente vai dicindo que hai que facer un novo, entre outras cousas porque o mantemento dese centro de saúde foi pésimo, pero pésimo. E despois porque hai acordos dos que ustedes tamén chegaron ca consellería que non se levaron a cabo. De feito, cando nos arreglamos agora a cuberta, a sorpresa foi que cando vou non me acordo o cargo que ten, que leva todo o tema de mantemento dos centros de saúde e demais, o que decía que, claro, el pensaba que esa obra xa estaba feita, porque foi un acordo que se chegara no 2014 ou algo así, pero que non sabía que non se fixera esa obra. Cando se pintou o centro de saúde por fora, ese tal, fíxose unha obra no tellado, e el dixo que aínda acometeu el certas zonas polo tema das infiltracións no telladiño pequeno e demais, pero que realmente pensaran que se fixera unha obra na cuberta de maior índole e realmente cambiáronse catro tellas, de aí que as humidades persistan. El decía que sí, que bueno, el feito recoñeceu que ahora vía o mellor do que o veu antes, e baixara a caldeira, baixaron, que antes decía que non se podía nin baixar. Entonces, creo que bueno, no caso do mantemento vamos mellorando, e esperamos mellorar moito máis, como se falou, temos pois ese certo acordos ca xerencia da área sanitaria para empezar a acometer pois pouco a pouco certas obras e demandas dos propios profesionais do centro de saúde para mantelo, porque independentemente de que sea centro de saúde ou non, é un edificio público, é un edificio do concello e hai que mantelo, aínda que no seu día deixe de ser centro de saúde e se quera dedicar para calquera outra cousa. É que non hai moitas máis voltas que darlle. Vostedes poden vender todo o que queiran e dicir o que queiran, pero a nós o que nos contou a conselleira naquel momento foi iso, que dependería dos cartos de Europa, que había unha lista, que estábamos nunha lista e que non éramos prioritarios. Eso foi o que nos dixo naquela reunión a señora Rocío Mosquera, que era a conselleira que había nese momento. Eso é a realidade, foi o que nos dixo. Un cartel, como se falaba antes, dunhos orzamentos que ni siquiera estaban feitos, etcétera, etcétera. Cada un pode vender a película como queira, pero a realidade é a que é. A palabra por portavoz popular. Bueno, primero, yo creo que poner en cuestión una donación de un particular que cede gratuitamente un terreno al municipio es algo que yo me llama la atención que todos lo critiquen y lo juzguen, independientemente de la calificación del terreno. Yo me agradecería, estaría contento y, oye, yo estaría agradecido a cualquier persona de nuestro concello o que no sea de nuestro concello que le regale algo al resto de los vecinos de nuestro ayuntamiento. Estaría siempre encantado y creo que es algo que tendríamos que, en vez de criticar y juzgar, vanagloriar e incluso fomentar. Pero bueno, ustedes mismos. En cuanto a quién le pedía a la administración hacer la inversión, miren, había una donación de un terreno que cumplió los requisitos técnicos que exigía la consellería, se documentó con unas condicionantes de un plazo de ejecución y había un compromiso financiero. El problema que es que cuando hay un cambio de gobierno, la nueva corporación dice que eso no le interesa a él. Y por respeto institucional, la consellera dice, bueno, ¿dónde? Espera, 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 espera. Y las cosas van pasando y los tiempos van pasando. No es más, es que es un tema de credibilidad. Es que usted tiene toda la razón que es un tema de credibilidad. Pero ¿sabe cuál es la diferencia? Usted me habla de una conversación suya, y yo no digo que ni que sí ni que no, porque yo no estuve presente. Pero yo creo que tengo son documentos. Y la diferencia... No, yo no lo sé, mire, yo tengo un documento de la Xunta de Galicia firmado por la consellera dirigida al alcalde del municipio. Entiende? Que usted tiene copia, porque yo se lo he entregado a ustedes. Pero es más, es que hasta pueden poner en duda esto, como ponen en duda todo. Pero mire usted, cuando sale el artículo de prensa, que ustedes también se ríen, me parece muy bien. Yo lo que no entiendo es que ustedes, ¿a qué van entonces a reunirse con la consellera si todo lo que manifiesta aquí es que, hombre, tuvieron una reunión para decirle dentro de un mes que tiene que tomar una decisión? La consellera emplaza al alcalde a tomar una opción al respecto. Pues si no estaban de acuerdo, ¿por qué no dicen públicamente que mintió la consellera? Es que no sé, les dice textualmente que tienen que está figurando, que el gobierno quiere incluir la construcción de un nuevo ambulatorio en los presupuestos de la Xunta para 2016. ¿Por qué no salieron ustedes a los 2 días manifestando que esto que dicen es incierto, que a la Xunta le miente y que no le dijo que en 2016 tiene el compromiso de hacerlo? Porque, no sé, es que ustedes nos dicen que tenemos que creer en una conversación a la que están ustedes solos. Me parece muy bien, pero la que ya cada uno al final se la gana y se la pierde con el tiempo. Ustedes tienen aquí lo que tienen y, oiga, pueden no darle credibilidad, mire, ni a la cartita de la Xunta, que no, para ustedes no vale de nada, ni a los compromisos de nación, a ustedes eso no le vale de nada, ni a la prensa, pero ustedes no han contestado nada. Yo entiendo que si ustedes, la prensa les miente, dirán, oiga, mire, esta reunión no fue así, el compromiso no es este, nuestro está... Mira, lo único que aciertan en todo el artículo, ¿sabe qué? Por el momento defienden que no saben si la obra es necesaria, si se podría arreglar el actual centro o si hay posibilidades de construirlo en otro lugar. 3 años después, estamos igual. Aquí ustedes no han definido todavía un criterio. No saben si arreglar el que existe, si un emplazamiento nuevo, porque entiendo que no lo han aportado, con lo que tampoco no sé si quieren un emplazamiento nuevo. Lo que sí que sabemos todos a ciencia cierta es que un centro de salud que estaría hoy construido en el municipio de Pobra de Caramiñal no lo tenemos. Es fabuloso esto de escuchar, oye, tenemos que mirar para adelante, tenemos que, hombre, no pelear. Oiga, nosotros hemos hecho nuestra parte. La anterior corporación hizo un gran trabajo, aunque a ustedes les parezca mal. A ustedes no les gustaría el sitio. Me parece muy bien el tráfico, lo que ustedes quieran, que era empinado, lo que ustedes quieran. Pero oiga, ¿qué estamos hablando? Es que ¿qué mentalidad tenemos? ¿Usted que se cree que el Saltiño está muy bien en Boiro o el ambulatorio de Santiago? Es decir, que oiga, lo que está hay que prestar atención a las personas. Hoy las personas se desplazan todo el mundo en coche. Todo el mundo tiene... Lo importante es lo importante. ¿O usted cree que es bueno la atención que le estamos prestando en las instalaciones, como cuando vamos a hacer todos analítica allí? Probablemente ustedes a lo mejor ni lo saben porque van poco, no lo sé, porque son gente joven y gracias a Dios tendrán buena salud. Pero la gente que tiene que ir cada mes a hacer analíticas allí, oiga, aquello no está bien. Ustedes consideran que no está bien. Y hemos pasado de tener una solución a un problema muy importante porque, mire, poquitos centros se construyen todos los años. Muy pocos centros se construyen todos los años. Y hemos sido, no unos privilegiados, pero sí que hemos sabido gestionar. La anterior corporación supo gestionar para conseguir algo que pocos municipios disponen, que es un nuevo centro de salud. Y ustedes lo han tirado por la borda. Pues oiga, pero no mientan. Ustedes lo han tirado porque han querido, porque no les gustó el emplazamiento, por lo que quieran, o por su definición. Y lo han retrasado hasta que se ha perdido. ¿Y ahora qué pasa? La culpa es de los demás y ahora la culpa es que, oye, ahora que venga la Xunta a arreglar lo que hay. Es que la Xunta iba a hacer uno nuevo. No es que fuera a arreglar lo que había, es que venía a hacer uno nuevo. Y ese edificio se iba a destinar a otra cosa. Bueno, ustedes... Encima, oye, quieren tomarnos, decir, bueno, no sé, yo ya eso, no puedo decirlo del pelo porque ya no lo tengo. Pero oigan, a ver si me entienden, no se rían en nuestra cara porque, mire ustedes, al final no es un tema de construir un edificio, es un tema de dar servicio a los vecinos, ¿sabes? Que la sanidad es algo muy importante y darle mejor en buenas o malas condiciones es una diferencia. Y ahora le digo más, mire, el tema del mantenimiento, oiga, mire, el acuerdo que existía con la Xunta de Galicia, por escrito, yo hablo con papeles, las conversaciones también puedo contar muchas, pero ya llega un momento que, claro, yo al final traigo papeles, porque como sé que la de credibilidad hay que defenderla, pues hombre, yo traigo papeles. Mire, lo que se comprometió la Xunta de Galicia, atendiendo el acuerdo acadado pola xerencia do SOI Oxi de Santiago, alcalde do Concello da Pobra, ao servicio de mantenimento contratou os traballos de reparación, limpieza e pintado das anomalías detectadas no exterior do centro, sendo por conta do Concello a reparación das instalacións do interior, de acordo? Así que la cubierta no era un tema que tenía que hacer el Concello, sino que la Xunta de Galicia se comprometió a hacer el mantenimiento de la cubierta. Ahora ustedes, yo se lo digo aquí por escrito, yo lo vuelvo a decir, que las palabras están todas muy bien, pero yo se lo pongo por escrito, oiga. Cubierta, pintado, sellado de las piedras exteriores y cambio de la reja de la entrada. Mire usted, yo... Sí, aquí pone, pintado las anomalías. Muchos papeles. Mire usted, mira, pintado, pues usted tendrá que hacer cumplir las cosas después. Es que usted tendrá que hacer cumplir las cosas, o tengo que hacerlas cumplir. Yo si estuviera ahí las haría cumplir. Ahora ustedes, si los acuerdos que están por escrito no los hacen cumplir, también es responsabilidad de los demás. Es que ustedes, aquí responsables, ustedes nunca son responsables de nada, pero ¿saben cuál es la diferencia? Es que ustedes gobiernan. Y ustedes tienen que ser responsables de algo. Gobernaban. Mire usted, nosotros cuando gobernamos conseguimos un centro de salud. Yo no. Mis anteriores compañeros consiguieron un centro de salud. No, é certo, hai que repetir eso. No, si al final, oiga, es así, hombre. No, es normal que esté deteriorado, como el uso que tiene, es que es normal. Es que eso es normal. Ahora, oiga, cuando se construye uno nuevo, no se gasta dinero en uno que ya no existe. Pero bueno, mire, eso, no vamos a dar vueltas a algo que al final es lo que hay. No, pero claro, pero que esa conversación tivo lugar. E sabe quen se riu? E sabe quen se riu? A conselleira, porque me acordo perfectamente cando dixemos hai un acordo para un centro de saúde, riuse. Iso xa se sabe como era o alcalde da Pobra. Porque xa se sabía. Esto está prescrito, Sí. firmado pola conselleira. A ver, si xa o dixo antes, Alcalde, si xa o dixo antes o Non, era si podía facer unha solicitude aquí a un membro da corporación que ten un documento que enviado ao alcalde da corporación, entendo eu, que polo tanto a unha figura pública dende aquí, que non é unha carta privada que se mandou ao responsable de aquí, como membro desta corporación, a min gustaríame poder acceder a eses papéis, a esa documentación, porque, claro, é que é un pouco sorprendente que unha carta ao alcalde da corporación da Pobra do Caramiñal non poda ter acceso ningún membro desta corporación, que sí parece que algúns sí. Entón, bueno, eu se non lle importa ao señor Durán, a mí gustaríame ter copia de todo eso que di que hai, porque, claro, nós quixemos acceder a eso e non fomos Nós aquí non atopamos porque, bueno, a confección dos expedientes pois era como era e o caos, bueno, onde aparecían e desaparecían documentos importantísimos, pois que lle diga? Ese documento, nós no expediente non o atopamos. Poderá aparecer algún día, non digo que non, porque, xa digo, hubo outros máis importantes, como o de Viaqua, o informe de intervención e secretaría, que aparecía e desaparecía do expediente. Así que, por fortuna, ahora temos xestión e xa non poden pasar ese tipo de cousas. Sí, efectivamente. Calquera cousa que entre vai quedar aí para sempre. No. Están porque se repuxeron dúas veces. Dúas veces hubo que repoñelos. Hubo alguén que se molestou en ir a retiralo. Yo non sei si, mire, yo non sei onde están. Pero sí o sei. Yo non archivo papel. Pero sí o sei, porque sei o Están sempre ustedes sempre están perjudicando y condicionando las decisiones. Los documentos están aí. Están aí. Ben, bueno, vamos a continuar. E falando de obras que vendeu o Partido Popular e que iban nos orzamentos ano tras ano e que nunca se facían, a la que non había obras. E a conselleira díxonos eso exactamente e reíuse, en plan como dicindo, pero non, home, eso non é así. Evidentemente. E ahora lle vou explicar ahora tamén o da parcela. Mire, un PXOM aprobado no 2008 polo Partido Popular, un PXOM cheo de defectos por todos lados. O defecto máis grave, un dos máis graves que ten, é que o chan dotacional previsto é de difícil acceso para o Concello agora mesmo, porque o que poñían aí no polígono 2 estaba no medio do polígono. Outro que está na zona de, subindo polo Carballal, máis ou menos, queda por aquela zona, cerca da Virxen de Monte, é completamente inaccesible, porque sí se pode facer ese tipo de acordos. Si o terreno dotacional está cerca, o veciño pode cederlo, porque sabe que no futuro vai a ter que cederlo. Pero claro, si antes hai que urbanizar toda unha zona para acceder ao terreno dotacional, temos un problema, porque nós sabemos perfectamente que o primeiro terreno dotacional que buscou o Partido Popular é no polígono 2, que é o que nós pretendemos, pero modificando de tal forma que poda ser facilmente accesible para o Concello. Por desgracia, vai máis lento do que pretendíamos, evidentemente. Eso é imposible calculalo no 2015, porque pudo durar 3 meses, pero xa está. Está presentado o proxecto de modificación que tenemos que traer ao pleno para ver si están dispostos a aprobalo. E xa o dixeron varias veces os voceiros, os tres, había un beneficio. E non só había un beneficio, había un perxuicio para toda a cidadanía porque se volvía ao modelo de desenvolvemento urbanístico de Lamas e Andrés, etcétera, de concentración de edificios sin apenas zonas verdes, aparcamentos e espacios libres. Se volvía a ese modelo, que despois non daba máis que problemas. Por lo tanto, xa era, para min, como persona que teño algún coñecemento en urbanismo da experiencia que levo aquí, máis grave que por as costas ou por que pase tráfico pesado. Era máis grave, era volver a ese tipo de... Por lo tanto, era unha decisión nefasta motivada por un plan xeral nefasto. Tan nefasto é que hai 3 ou 4 parcelas na zona do Conchido que non están dentro do plan xeral, están no limbo. Tan nefasto ese plan xeral que nin prevía onde se podía construir calquera nova dotación que podía ser unha biblioteca, podía ser un centro de saúde, podía ser... As prevía dunha forma inaccesible. Ahora poden contestarme si queren, pero o plan xeral nese sentido é nefasto e precisamente por eso costa traballo conseguir un terreno dotacional, cando en outros concellos os consiguen facilísimamente con acordos cos propietarios. Miren, en cuanto al planeamiento urbanístico, sí, usted lo califica de nefasto, yo creo que es todo lo contrario. Tengo opinado, pero creo que es todo lo contrario. En cuanto al tema dotacional de los terrenos, yo sigo entendiendo que el terreno dotacional que está situado en el polígono 2 está a nivel de lo que es la urbanización de Raya, que es donde tiene mejor acceso. Yo entiendo que a los propietarios les gustará mejor o peor. Es decir, pero yo entiendo que al final el ayuntamiento... Pero está inaccesible, inaccesible, porque tes que urbanizar todo o polígono para chegar aí. Si me permite, eso de que es inaccesible, mire usted, está como a 20 metros de lo que es la carretera de Benagas. No, sí, no, es que no entiende usted. Si 20 metros, si usted 20 metros es una salvedad, es algo insalvable urbanísticamente, pues es un gran problema. A eso me entiende. Es que a mí lo que me preocupa es que haya terreno dotacional y que hay que adaptarse las parcelas ahora. Que quiera cambiarlo de sitio, por su criterio me parece muy bien. Y es cierto que en su momento se miró ese suelo, y igual que se miró otro suelo, y al final, como no había viabilidad o posibilidad de tener ese suelo, se buscó una alternativa para tener suelo, porque por desgracia el Concello de Puebla de Caramiñal, como usted bien sabrá, no tiene suelo. E sabe cal foi o problema que hubo para que non se conseguira? Non lo sé, es decir, no sé, hubo negociaciones y no llegarían a acuerdo. Es decir, ¿por qué? No lo sé, porque no estaba presente. Pero sí que sé la voluntad. Y que el PXOM, con todas sus historias y salvedades que tendrá, yo creo que es un buen PXOM. Para usted no lo será, ahí sí, como usted bien dice, es opinable su opinión. Para mí, la mía es que es. Y es más, si tan malo era, ustedes pudieran haber alegado que estaban todos miembros de la... Ustedes estaban miembros de la corporación cuando se aprobó. Y creo recordar que ustedes no alegaron, ¿no? Usted personalmente creo que incluso no presentó ninguna alegación. Fíjese. Ahora, sería muy malo. No, es que sería muy malo, pero su responsabilidad, si era tan malo, era haber alegado al mismo. Y oye, yo no hablé del BNG, perdón. Yo no estoy hablando del BNG. Yo no sé, me supongo que presentó, es decir, ahora, no lo sé, y no sé en qué sentido, no puedo terminar una a una, bueno, todas esas cosas. Rematamos co total, porque o acordo que vai non fala nin de novo centro de saúde, nin de fala de reprobar. Vamos a reprobar, vaia. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. E queda aprobada a moción con 5 votos a favor, 4 abstencións e 4 votos en contra. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa aos ruidos nocturnos que non permiten o descanso dos veciños. Ten a palabra o portavoz. Bueno, realmente es una moción similar a la que se debatió antes, similar a las dos que hemos presentado con anterioridad relativamente a la misma problemática de los vecinos con respecto a los ruidos. La gran diferencia es que seguimos esperando que nos informen del número de... No. El número de controles sonométricos que se han hecho, si se han hecho, como los hemos pedido y no los tenemos, seguimos dudando de que existan. Y sobre todo, después de visto el informe remitido por la Defensora del Pueblo, pues nos parece llamativo como poco que realmente no se haya hecho nada y que encima, pues hombre, le echemos la culpa a los vecinos pues por protestar. Cuando la Defensora del Pueblo en su informe en distintos apartados pone bien claro, estipula ciertos condicionantes que tenemos que cumplir. Pero sí que lo que espero es que nos digan una vez es cuántos controles se han hecho, aquellos que nos dijeron que habían hecho, qué resultado han dado. Hoy hemos descubierto que el sonómetro no es válido, es homologado pero no es válido. Yo sigo entendiendo que es válido en el momento que es homologado. El que imprima ticket no es una salvedad que no tiene mayor salvaguardia que, oigan, al final, como supongo que el control tiene que hacer una persona, un miembro de la autoridad, que tendrá que dar fe de que lo que pone el sonómetro es lo que pone. Igual que cuando va a poner una multa de tráfico por estar mal aparcado, es su palabra contra el titular del vehículo, de decir que el vehículo está mal aparcado. Pero bueno, por eso, porque ustedes no han hecho nada en 3 años o 2 años y medio respecto de un problema que realmente es grave para algunos vecinos de este municipio, después de haberse comprometido en su momento a hacerlo, pues por eso también lo que proponemos, entre otras cosas, aparte de reprobarlos de nuevo, es que, oye, que en 2 semanas, esto ya cuando presentamos el escrito, nos dieran todas las medidas que hubieran adoptado en relación a la problemática de los ruidos y los informes de mediciones sonoras hechas entre octubre de 2016, cuando se pidió el último pleno donde se dijo que se iban a hacer. Instar al equipo de gobierno a responder a los vecinos y a tomar las medidas necesarias para la conciliación del ocio y descanso y reprobar al equipo de gobierno por no haber hecho nada de ello. Voceira socialista. Bueno, a ver, ratificar no dito no anterior punto, na moción presentada por mí mesma, recordar que eso, que as persoas afectadas teñen os seus dereitos protexidos, a súa intimidade persoal e familiar tamén, desde logo a inviolabilidade do do seu domicilio. Por tanto, bueno, que o Concello, pois, dunha vez por todas, pois, que atenda a problemática que hai nesta zona. Polo BNG. Nada, eu xa dixen todo o que o BNG tiña que dicir a este respecto, que evidentemente o Concello ten que procurar a conciliación de todos os intereses e ten que dar solución aos problemas dos veciños, nada máis. Ben, e volve a insistir no mismo, sigue repetindo a frase de que non se fai nada, non se fai nada, e se fai cos medios que temos. E explico outra vez, o sonómetro, eu non sei exactamente por que motivo, nin como funciona, nin sei que os municipales, o xefe de Policía Municipal me di que non sirve para sancionar, pero que sí sirve para chegar alí, medir e saber que están superando e darlle a orden de que rebaixen a música. Sería máis apropiado ter un que pudera sancionar? Pois sí, efectivamente sería máis apropiado e vamos polo camiño de facelo, de que a empresa que instalará os sonómetros, que sí que podrá sancionar con esas medicións, e sí que podemos realizar un control exhaustivo, continuo, que non vai a depender da presencia dos municipales alí cos sonómetros, sino que vai ser continuo en todo o tempo, e, por lo tanto, será bastante máis eficaz que invertir nun sonómetro que podan sancionar os municipales. E si facemos cousas e non conseguimos solucionar o problema, porque é un problema de difícil solución e que obligaría, pois, non sei, a ter un municipal toda a noite na porta do establecemento. Hola. Bueno, yo por tres veces he preguntado cuántos controles sonométricos han realizado y que han hecho lo mismo, y ya me contesta que no han hecho ninguno. Antes se manifestó usted en la primera moción de los sonidos que se habían hecho controles sonométricos. Hoy ya nos dice que no. Controles sonométricos son ir alí, No, pero yo he preguntado si se han hecho o no se han hecho. No, que consiste un control sonométrico, que hasta ahí llego. No. Hasta ahí llego, aunque parezca que puede ser que no, a su entender. Pero lo que sí es cierto es que al final, miren, ustedes vuelven a hablarnos de buenas intenciones, pero la realidad es que mienten. Miren ustedes. Ustedes en la moción, sí, miren ustedes, sí, bueno, no se preocupen, déjenme acabar. Es decir, ustedes cuando nosotros planteamos en la moción de octubre del 2016 comprar el sonómetro, nos dijeron que estaba homologado y que valía. Y que valía. Ahora nos dicen que no vale. Nos dijeron que hacían controles sonométricos. Nos dijeron que estaban, oye, encima del tema, que estaban preocupados por la incidencia de este problema, que todos entendemos que es grave y que querían solucionarlo. Yo tengo aquí un documento expedido por la policía local de este municipio, donde me dicen que, comprobados los registros obrantes en estas dependencias policiales, no consta que se realizara ninguna medición sonométrica por ruido desde enero de 2017 hasta el día de hoy. Si esto es estar encima y querer solucionar un problema, pues oye, es una forma muy curiosa de hacerlo. Aunque independiente que el sonómetro no sea sancionable, pero entiendo que lo mínimo que tienen que hacer ustedes es verificar si realmente las denuncias son ciertas. Y la forma de verificar es teniendo un aparato que, aunque no sea sancionable y es homologable, pues alguien tendrá que verificar qué es. Porque es curioso que, oigan, se persona la policía local en muchos sitios y oye, manifiesten que sí, que el ruido está alto, que baja la música a las 3 de la mañana. Y ustedes es todo muy, mira, es que lo suyo es muy curioso, sinceramente, miren. Tienen avisos de ruido, se pasa a comprobar, ten a música alta e as portas abertas. Ya no se sanciona. Ni, no sé si se sanciona o se le hace algo. Hay muchos mozos, se habla con el propietario de Broca y dice que la gente está allá ajena al bar y aún así se comenta que extremas precauciones y a las 3 de la mañana se cerrado. Se fue allí, se bajó la música, se fue hasta allí, no tenía música, pero sí bastante gente. Había gente fuera hablando y se mandó bajar la música. Siempre vamos y decimos, se persona en el lugar, se verifican los hechos que realmente hay sonido alto, pero bueno, no sé. Se persona en el lugar y se requiere al dueño de que baje la música, lo cual hace al momento. Claro, yo entiendo que el vecino, al final, realmente vamos allí, ¿a qué vamos a la policía local? Va a verificar que un hecho delictivo, con lo delictivo entre comillas, porque yo no soy quien para decir que sea delictivo o no, se está realizando o para advertir de que el delito no se cometa. Y oiga, lo que transcriben es lo que transcriben. Yo no sé cuántas denuncias ustedes han presentado o tramitado, cuántas sanciones han puesto o no han puesto, cuántos controles sonométricos han hecho, pero como preguntas, pedimos información y ustedes, que son los adalides de la transparencia, del tal, no contestan nunca nada, no nos dan nunca nada, tenemos que preguntar y conseguir documentación. Y cuando la conseguimos, pues lo que pone es lo que pone. Después, claro, los vecinos se cabrean o se enfadan porque, oiga, la realidad es la realidad. La realidad es que los mismos municipales van allí, Muy bien, hacen su labor, van allí, les avisan, bajan el ruido. Me supongo que cuando se marchan los policías locales, que no estarán ahí toda la noche, porque es cierto que no pueden estar ahí toda la noche, porque tendrán más cosas que hacer, pues oiga, el sonido volverá a subir. Es cierto que, oiga, llegan allí y hay gente en la calle, pero es cierto que se van de allí y la gente seguirá en la calle. Yo no sé cuántas multas han hecho ustedes. Entonces, volvemos al mismo tema de antes. Ustedes que creemos en su buena voluntad, están en ello, la ordenanza de ruidos, pero oiga, es que las personas que lo sufren todos los días, la paciencia también se la acaba. Y al final, volvemos al mismo tema de antes, la credibilidad y la buena voluntad se ve, pero los papeles al final hablan, ¿no? Entonces, por eso mienten ustedes, porque al final, miren ustedes, hay partes de la policía local diciendo que están, que van, que el ruido está alto, que lo mandan bajar. Yo no sé si hay denuncias, si han tramitado ustedes algo. Yo se lo he preguntado antes. ¿Cuántos controles sonométricos hay? Ustedes ya nos han firmado aquí en el pleno que se habían hecho. No sabían cuántos, pero se habían hecho. Se comprometieron a hacerlo. Pero, no sé, si esto no es mentir, yo no sé qué calificativo ponerle. Y es que a mí no me gusta decir estas cosas, pero la realidad es la que es. Ahí sí me entiende. La realidad es la que es. Y después hablamos, que es curioso, cuando hablamos antes de la otra moción del arreglo de la Escuela Unitaria de Monte Barbanza, hablamos de consultaremos a los vecinos. Que me parece muy bien que se consulte a los vecinos. ¿Y qué pasa? Los vecinos que tienen denuncias ni se le consulta, ni se les atiende, y encima les reprobamos que presenten 30 denuncias, porque, oye, o 30 escritos, porque claro, ahí no podemos, hombre, no sé, es decir, ¿qué criterios utilizamos? A los que interesa vamos a consultarlos para hacer lo que, oye, que nos den su opinión para hacer cosas, y me parece correcto. Pero a los que tienen problemas y le presentan escritos denunciando problemas todos los días y no le damos solución en 2 años, a estos no podemos consultar ni escucharlos. Y encima los criticamos por presentar denuncias. Incluso nos atrevemos, oiga, a prejuzgar, oye, el informe de lavadero de polvo, que entre otras cosas, oye, establece creo que cosas que son importantes. Como bien decía antes la portavoz del BNG, en el sentido de que, oye, los controles tienen que ser aleatorios, no puede ir allí a avisarse. No puede, hay que verificar si la licencia que ya es de café bar, si realmente aquello es un café bar, porque será muy susceptible, muy subjetivo, pero yo creo que todos, con un poquito de sentido común, sabemos que aquello no es un café bar. Entonces, oiga, entiendo que el propietario tiene que defender su negocio y tratar de sacar una rentabilidad, pero también entiendo que tiene que cubrir y tener satisfechas las necesidades de su dueño y de ocio del resto de las personas. Es más, no sé, yo tengo aquí un informe de lavadero do Pobo emitida el 31 de enero, donde les da un mes a contestar. Me supongo que le habrán contestado. O a lo mejor no, porque están saturados administrativamente, como siempre, y no hemos sido capaces de dar una solución a un problema que, oye, todos decimos que somos graves, pero que la realidad es que las semanas pasan, los días pasan, los meses pasan, y quien lo sufre, pues claro, como son, oye, 5, 10, 15, 20 vecinos, y a nosotros no nos atañe, pues hombre, decimos que tenemos mucha voluntad, que queremos arreglarlo, pero la realidad es que al final no se soluciona nada. Por eso, nosotros lo reprobamos. No porque no sean capaces de solucionar, porque si pusieran algo para intentarlo, si hubieran hecho algo para intentarlo, hubieran puesto alguna medida que, siendo todos conscientes de que son difíciles, pero hubieran intentado. O sea, la voluntad se demuestra andando, no diciendo que se van a hacer, no votando las mociones por unanimidad cuando interesa, porque miren, fíjese usted que la exposición de motivos, lo que pedía la moción que presentó antes la portavoz del BNG, del PSOE, perdón, en relación a los ruidos, es muy sencilla, ¿eh? Erradicar y afrontar de manera eficaz la exigencia problemática de la contaminación acústica y limpiar diariamente. Y ustedes se abstienen. Y ustedes pues nos dicen que están implicados con el problema. Oiga, si ustedes se abstienen en el tema de intentar erradicar de manera eficaz y diligente este problema después de 2 años, oiga, no nos diga que están implicados en el problema. Sean consecuentes. Yo no digo que ustedes puedan abstenerse. Me parece más mejor incluso que se abstengan que después, oye, que voten como votaron en las nuestras a favor de este problema y después no hagan nada. Y nos digan que sí, que están encima, que tienen orden de la policía local. Yo no lo sé, yo hablo de lo que tengo delante. Y la verdad es que muchas veces cualquier parecido con la realidad es mera coincidencia. Sí, los socialistas. Por lo BNG. No. Ben, a ver, non volvo a dicir que mentimos porque non mentimos. Control sonométrico e ir alí co sonómetro e facer. Eu non sei quen lle firmou ese documento de que non se fan controles sonométricos. A instrucción a teñen. Si o fan, e non sei si lle preguntaron a todos os policías e quen o fai e quen non o fai. Sí que sei que hai policías que efectivamente pois fan o traballo máis eficazmente e outros menos, como en todos lados, efectivamente. Ese tipo de actuacións, de mandar pechar, non sei que, eu teño que ver exactamente o texto que pon aí, porque se chega e moitas circunstancias, se chegas ás 3 en punto e están abertos e mandas pechar, pois ao mellor non hai motivo de sanción. Si volves ás 4 e están abertos, hai motivo de sanción. E se sancionou, sí, por incumprir horario, se sancionou a varios locales deste concello durante este mandato. Sí, se sancionou, e non só este, se sancionou a varios. E hai que coller, claro, in fraganti, esa é a dificultade de poder sancionar. Me preocupa como ridiculiza o Partido Popular sempre a participación veciñal. Sempre teñen tendencia a ridiculizala porque non creen, si, acabaré de ridiculizala, porque isto é un caso completamente diferente que non ten que ver co que é a política participativa, evidentemente. É unha queixa veciñal sobre un feito concreto e non ten nada que ver cas asambleas veciñais que se celebran para recoller a opinión da cidadanía e tomar decisións en consecuencia, respetándoa sempre ao máximo. Aínda que propoñan facer unha torre Eiffel na pista da Ponte Barbanza, que efectivamente se dirá que non por inviable por moitos motivos, pero hai que respetar o que din e polo menos escoitalos, e non traten de ridiculizar. Vale? Tanto lle molesta que vayamos a falar cos veciños e veciñas. Lle molesta de verdade, ou ese é o problema. E sobre o informe da valedora e as queixas dos veciños, eu podo presentar todas as queixas que queiran, efectivamente, e o fan. Nadie lle vai impedir, podemos impedirlos. Eso, lóxicamente, ralentiza a velocidade a que nos podemos contestar, porque ler un escrito leva tempo. Solicitar informe á Secretaría leva tempo. Contestar os informes que nunca entramos, prácticamente nunca entramos en prazo da valedora, non somos capaces. É curioso como os expedientes que había abertos antes nunca chegaban requerimentos para que se contestaran. Aquí aos 10 días xa está o requerimento na porta. A valedora non é completamente independente. E eu a critico aquí abertamente, porque podemos ver os expedientes que había durante o Partido Popular como nunca daban chegado requerimentos e a nós non chegan masivamente con amenazas e continuamente. E temos que tratar de contestar. E unha vez que un veciño recurre ao valedora do pobo, pois eu lle presto máis atención a contestar ao valedor do pobo porque tengo obrigación legal de facelo, evidentemente. E vostede mismo o di, o escrito do valedor do pobo, Dios mío, é super largo, farragoso, volve a repetir o mismo, se lle contesta e te volve a incidir no mismo, pode incidir en moitas cousas, pode obrigarnos que nos diga que tenemos que comprar un sonómetro que poda sancionar, que nos diga que teñamos que poñer un municipal na porta toda a noite, que nos diga cousas concretas, pero que non nos rebata cousas que estamos facendo e que estamos intentando cumprir. E é difícil. E bueno, me sorprende moitísimo que teña todos os textos das follas de servicios dos municipales, pero bueno, que evidentemente entre os traballadores municipales teñen moito pollo e salen informes por todos lados que non, polo menos deberían de pedir, de solicitarlos a través da secretaría municipal e que sexa o secretario o que decida si se poden entregar á oposición ou non, porque evidentemente aquí hai unha desventaxa co resto dos grupos que non teñen acceso a ese tipo de información. Pero bueno, en todo caso, é responsabilidade de cada quen o que fai no seu traballo. Eu simplemente reiterar en que seguimos traballando e que vamos a contratar a esa empresa e que vamos a poñer sonómetros en este e en outros locales e que vamos a tratar de solucionar o problema, cousa que evidentemente non se fixo en outros anos, porque falamos desta a mí non me gusta volver atrás e feito hasta ahora non o fixera, pero que xusto esta zona onde hubo problemas gravísimos de convivencia, onde hubo polo menos dúas familias que eu coñezo que tiveron que marchar da zona, cousa que non pasou agora, polo menos ata agora aínda non pasou, e espero que non pase, e que digan que nós non facemos nada e que vostedes eran todo perfecto, bueno, que é realmente increíble. Ten a palabra. No. Mire, primero yo no estoy en contra de la participación vecinal. Usted siempre dice cosas que no son ciertas, por eso le digo que miento. Yo nunca he dicho que estoy en contra de la participación. Lo que he puesto en el ejemplo de la moción anterior, cuando ustedes dicen que quieren hablar con los vecinos, porque cosa que me parece muy bien, pero no quieren hablar con los vecinos que tienen los problemas y menos solucionar el problema. Creo que esa es la diferencia. Los vecinos se quejan de que no los atienden, por eso le presentan 30 escritos, me supongo, que no le da solución al problema. No lo sé, oiga, yo digo lo que dicen los vecinos en los escritos que ellos ponen, yo no digo nada. Porque parece que al final aquí yo me invento las cosas. Creo que hacer es hacer, que no tener buena intención. Y bueno, creo que la prueba está. Es decir, ustedes ya hemos aprobado varias veces lo del sonómetro, los controles. Mira, si no han hecho mucho, no es culpa mía ni de nadie. En cuanto al Porque se me va a pasar en cuanto a los documentos que yo tengo aquí, mire usted, yo los he presentado todo, viene por escrito. No es nada que nadie me haya dado, ni ninguna historia rara, ni nada. Yo tengo documentos, tengo aquí una solicitud, se lo he pedido a ustedes, no me han contestado, porque lo curioso es que me reprochen tener documentación cuando a quien se la tengo que pedir, se la pido, que son ustedes los adalides de la transparencia, no contestan a nada, y oye, cuando los pides por otro lado, también oficial, te contestan. Y los malos son los que te contestan. Oiga, los malos serán los que no hacen lo que deben hacer, que es contestar, informar y dar información, al menos a los miembros de la corporación, que nuestra responsabilidad es fiscalizarlos y averiguar lo que ocurre. Y es lo que nos debe facilitar. Pero ustedes, que son los transparentes, nunca contestan nada, al menos al Partido Popular. No sé el resto de las fuerzas políticas. Así que no vengan incluso a poner en entredicho de cómo conseguimos. No hay ninguna cosa rara, ningún subterfugio, nadie nos filtra documentos. Oiga, se lo vuelvo a decir, mire, usted miente solo, mire. No, mire, no estos concretos, pero documentos se filtran porque tenemos probas ademais de eso, ¿eh? No, no filtran nada, No, es que usted pensará que todo el mundo es igual. No lo sé, yo pido por escrito documentos y me entregan documentos. Algunos me entregan documentos. La mayoría no me los entregan, a ver si me entiendo. Ahora, algúns chegan por WhatsApp. Nos chegan a nós rebotados do PP antes de que cheguen ao afectado. No me llega ningún documento por WhatsApp oficial del ayuntamiento, por desgracia. Yo lo que me gustaría es que me llegaran de forma oficial cuando los pido, que es lo que no me llega. ¿Entiende? Entonces, oiga, si encima la culpa va a ser nuestra. Oiga, y los informes ponen lo que ponen, a ver si me entienden. No sé, aquí uno que estaba leyendo ahora, porque claro, no me puse a leer a todos, uno a las 4 de la mañana. E por que non leo tamén aí? Porque nos informes tamén pon que se No, aquí no pone. No, aquí no. Perdón un momento, yo le he preguntado al principio cuántos controles sonométricos han hecho y cuántas sanciones han hecho. No nos ha contestado nada. Non me ha dicho ni cuántos controles sonométricos han hecho, ni cuántas sanciones han hecho. Sancións, non sei exactamente o número, pero hai sancións, ¿no? Para ese e para outros locales. Yo lo que sí sé es que las cosas no funcionan. Nosotros por eso lo reprobamos, porque aparte de que no funciona, le vuelvo a decir, no es que no funcione, es que ustedes nos engañan, ¿no? Dicen que están haciendo y que van a hacer, que ahora la empresa privada, después de 4 años, pues oye, que venga la empresa privada. Ojalá venga mañana. No, sí, no, si al final es igual, hombre. Si al final la culpa que hay, de que esos vecinos tengan ruidos es culpa del Partido Popular, si lo sabemos. Es culpa nuestra todo. Todo lo que ocurre en este ayuntamiento, por ventura, por desgracia, es culpa nuestra. Pero quienes gobiernan son ustedes. Al final, no es lo mismo, no se puede estar gobernando si de la oposición al mismo tiempo. Ustedes tienen que hacer su parte del tema, que no lo hacen. Nuestra es ponerlo y reprobarlo. Y el resto de los miembros de la corporación que hagan lo que quieran. Si quieren que ustedes hacen lo correcto, pues que los apoyen. Y si no, que los juzguen. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. E apróbase con 9. E facemos un pequeno receso de 5 minutos.